Boas tardes a todos. Vamos a dar comienzo a sesión ordinaria do día 2 e 23 de xullo do 2021 a 8:30 da tarde. Na primeira parte dos asuntos que traemos son a aprobación das actas das sesións anteriores, acta ordinaria número 2021/6 de 28 de maio de 2021, a extraordinaria de 2021 a 7 de xullo de 2021, a extraordinaria de 2021/8 do 15 de xullo de 2021 e a extraordinaria 9 de 16 de xullo de 2021. Señor Richard, señora Palabra, se ven algo que usted... No, non temos nada que decir. Señor Barbeira. Nada que comentar. Vamos a proceder, por tanto, a votación de aprobación das actas. Si non importa, esperamos a que veña a miña compañera que está fotocopiando unha moción. Vale. Toda vez que xa está aquí, que está facendo unhas fotocopias. Sí. Dalle estas, Sigue. Paraches, entonces. Procedemos, por tanto, a votación das actas das sesións anteriores, unha ordinaria e outra extraordinaria. Votos a favor? Votos a favor. Sí, David Barbeira, para que o señor Ucha, pues, para que usted non o teña que repetir. Votos a favor, sí. Votos en contra? E abstencións? Procedemos a dar conta dos seguintes decretos de escritos de designación dos membros das comisións informativas permanentes. O primeiro é o decreto de componentes para presentar ao Grupo Político Municipal do Partido Popular nos órganos colexiados. Por parte do Partido Popular, nos órganos colexiados, na Comisión Informativa Especial de Contas e Facenda, a titular sería María José Poxo Rodríguez, e suplente José Manuel Rodríguez Torreira, suplente do titular sería María Esther Espasanín Torreira e suplente do titular segundo José García Suárez. Na Comisión Informativa de Obras e Servicios, titulares serían María José Poxo Rodríguez e José García Suárez e suplentes, no mesmo orden, sería Silvia Cancela Blanco e José Manuel Rodríguez Torreira. Nas Comisións Informativas de Asuntos Sociales, titulares María José Poxo Rodríguez e María Esther Espasanín Turnes, suplentes das mesmas José Manuel Rodríguez Torreira e José García Suárez. En Comisión Informativa de Cultura, titular María Josefa Poxo Rodríguez e titular Manuel Andrés Iglesias Mouro e suplentes continuamente dos mesmas sería José García Suárez e José Manuel Rodríguez Torreira. Na Comisión Informativa de Deportes, titulares María Josefa Poxo Rodríguez e Silvia Cancela Blanco
e os seus suplentes serían José Manuel Rodríguez Torreira e José García Suárez. E na última comisión informativa de Asuntos do Pleno, titulares María José Raposo Rodríguez e José García Suárez, e suplentes dos mesmos Silvia Cancela Blanco e don José Manuel Rodríguez Torreira. Estos serían os correspondientes ao Grupo Popular. O segundo decreto do que vamos a dar conta agora é a composición das comisións informativas por parte do Partido Socialista. Por parte do Partido Socialista, na Comisión Informativa Especial de Contas e Facente, de Facenda, os titulares son José Antonio Chabelo e Blanca María Carmen Ruzo Blanco, os seus suplentes Carlos Turnes Romero e José María Espasanín Martínez. Na Comisión Informativa de Obras e Servicios, titulares José Antonio Chabelo e Carlos Turnes Romero e suplentes Cristina Fajín Barreiro e Jéssica Antelo Álvarez. Na Comisión Informativa de Asuntos Sociales, titulares José Antonio Chabelo e Jéssica Antelo Álvarez e suplentes Blanca María Carmen Ruzo Blanco e José María Espasanín Martínez. Na Comisión Informativa de Cultura, titulares José Antonio Chabelo e Cristina Fajín Barreiro, suplentes Blanca María Carmen Ruzo Blanco e José María Espasanín Martínez. Na Comisión Informativa de Deportes serían titulares José Antonio Chabelo e José María Espasanín Martínez e suplentes dos mesmos Jéssica Antelo Álvarez e Carlos Turnes Romero. Na última destas comisións sería a Comisión Informativa de Asuntos do Pleno, en donde o titular sería José Antonio Chabelo e José María Espasanín Martínez, e nos suplentes dos mesmos Carlos Turnes Romero e Jéssica Antelo Álvarez. Terceiro decreto, en donde se definen os miembros do Grupo Político Convergencia por Galicia nas comisións informativas, en donde serían nas 6 comisións da Comisión Informativa Especial de Contas e Facenda, Comisión de Obras e Servicios, Comisión Informativa de Asuntos Sociais, Comisión Informativa de Cultura, Comisión Informativa de Deportes e Comisión Informativa de Asuntos do Pleno. Nestas 6 comisións, o representante e titular único sería David Barbeira García. Tras dar conta destes 3 escritos da composición dos representantes dos órganos colexiados nas comisións informativas, pasamos ao cuarto punto deste... Eu quero un turno de palabra. Pois ten usted o seu turno de palabra. Si eu creo que meridianamente claro que non estamos de acordo cas composicións das comisións informativas. Toda vez que existe unha sobre-representación do mal chamado grupo mixto porque só existe unha persona. Entendemos que nas comisións informativas só se representa aos grupos, non ás persoas individuales. Por lo tanto, non tendría dereito a estar en todas as comisións. Iso para empezar. E un segundo aspecto sería o tema da representación en proporcionalidade. Non equivale a 3. E isto non é proporcional. Non estamos falando de décimas. É dicir, non estamos de acordo coa composición como se está facendo que David Barbeira non podría estar, na nosa opinión, representado nas comisións informativas por ter só un concejal. Porque, en caso contrario, eso se convertiría o Concello en inoperativo. Ese é o noso parecer. Tampouco hai ningún dictamen que o contradiga. En todo caso, nós o que queremos é que se faga un dictamen expresamente por escrito coas fundamentacións jurídicas que corresponden. Nada máis que decir. Gracias. Señora Reira, ten o turno de palabra, si quere decir algo. Non, só decir que con varios juristas que falei, a verdade que lle cae algo aos pés, non? Escoitando o que di o señor Ucha, pero bueno, se ele está convencido, pois se le parece así que se... Nada máis que decir. Moitas gracias. De alguna forma este tema se debatió na comisión informativa, señor Ucha, algo nos comentará. Sí, tampouco temos un dictamen. Tampouco temos un dictamen, entonces por iso está o tema así. No momento en que se nos dé un dictamen, que tamén pedimos na comisión informativa, e se nos faga chegar un dictamen, nos someteremos a consideración ese dictamen para saber si está acertado ou non, na nosa opinión. Desde logo, esa é a nosa opinión. Como as opinións son todas respetables,
e xa o que quero que quede na... É dicir, non cambiei de opinión porque non hai ningún contradictorio. No momento en que me chegue, mellor, pois, tomo en consideración eso. Sí, pero non existen un reparto das proporcións, porque non hai, en ningún caso se fixo un reparto das proporcións, é dicir, as cousas ten que contestarse en todas e cada unha das cuestións que se plantearon aquí, non noutros términos. É dicir, é o que se chama congruencia. Por lo tanto, non existe congruencia entre o que se dice e o que se informa. Cando existe congruencia e se trae un informe en los términos jurídicos que nos planteamos, entonces podremos decir estar ou non de acordo con ese informe jurídico. O certo é que se existe debate é porque non hai un informe. E creo que se pediu expresamente. Por lo tanto, eu creo que estamos no noso dereito e se non o consideran oportuno, pois xa fan o que están facendo, non facendo. E usted, en principio, creo que estamos no noso dereito de reclamar informes. Non todos temos que ser juristas, efectivamente, como o señor Barbeira, non todos temos que ser juristas para saber cuál é o correcto e non. Para iso temos que traer as cousas debidamente informadas aos plenos. Se non se traen informadas aos plenos, os concejales teñen opinións sin fundamentar. Iso é o que nos pasa cando emitimos opinións sin fundamentar. E, en principio, como non temos nada que agarrarnos, son opinións sin fundamentar. Aí va a nuestra. Queda aí. Pasamos entonces ahora sí a debatir o tema do asunto do pleno, en donde realmente sí que tenemos que votar, en donde a proposta que traemos e o asunto son os festivos locais do ano 2022. Como todos os anos, temos unha serie de festivos locales, unha serie de festivos a nivel nacional, a nivel autonómico, e cada concello pois temos a obriga de elexir 2 anuales para completar o calendario laboral. Tras a facer unha consulta co tecido empresarial deste concello, a decisión final foi fixar os 2 días de festa local de carácter retributivo, pero non recuperables para o ano 2022 os seguintes días. O 29 de xuño, mércores, festividade de San Pedro, e o 30 de xuño, xoves, festividade de San Antonio, que logo se lle remitirán a Xefatura Territorial da Coruña da Consellería de Emprego e Igualdade antes, por suposto, do 1 de setembro de 2021. Señor Lucha, ten a súa primeira palabra. Bueno, a nós, en principio, nos é indiferente os principios días que se pidan. Supoño que isto obedece, como creo que manifesta na documentación aquí, a Asociación de Empresarios entende que son os días máis propicios para pedir os dous festivos locales. Por lo tanto, nos, se a sociedade lle parece interesante estes 2 días, para nós tamén vale. E tendo en conta de que se consultou, neste caso parece que é o que se desprende da documentación, a Asociación de Empresarios. E se fai con a aquiescencia deles, pois benvido sea. A nós xa digo que non se indiferente estes 2, un sí na nosa opinión, pero outro quizás se pudera xuntar con outra festividade e alargar un ponte ou unha cousa así, para non colapsar un pouco o tema de 2 días no medio dunha semana. Quizá, eu aí, se é o que propoño, non vou a por pegas, pero en principio esas cousas creo que tamén deberían de pensarse ben según o calendario. É dicir, un é evidente que ten que ser porque é o noso festivo local, pero outro quizás sea máis ben, que se fixo sempre, según a conveniencia do calendario. Eu non estudiei o calendario, non sei se era posible xuntalo con outra festividade que nos viñera ben, un día nas vacacións de Nadal, ou eso xa digo. Se é o que propuseron, nos dámoslo por ben proposto. Señor Barbeira. Pois nada, un pouco na mesma línea. Isto constame de que foi consensuado ca Asociación de Empresarios. Se os empresarios creen que son os días que realmente elegeron, pois nada que decir. Evidentemente vou votar a favor. Procedemos, polo tanto, a votación deste tema para concretar os 2 días festivos locais de Santa Comba para o ano 2022. Votos a favor? A unanimidade non dá lugar a outra decisión.
Pasamos á parte de mocións, en donde se lles pide pois, aos grupos políticos traen alguna moción que a presenten. Neste caso, no papel que me toca a min como representante do Partido Popular, pois efectivamente traemos dúas mocións. Señor Ucha. Si, nos temos unha moción e ya entregamos á secretaria original e a vos tendes copia, me parece, se alguén falta, temos aquí. Sí. Das do Partido Popular teñen copias, entregóselles... perdón. Entón vamos a proceder, por favor, se alguén de ustedes... sí, dúas mocións, o sea, unha copia para cada unha, sí. Señor Barreira, ¿trae alguna moción para presentar? No. No, vale, gracias. A primeira moción que trae o Partido Popular é a moción que presenta este partido, o Ayuntamiento de Santa Comba, para condenar o indulto otorgado aos líderes independentistas cataláns condenados por a sedición e exigir a dimisión do presidente do Goberno por faltar ao seu xuramento constitucional. Vamos a proceder, en primer lugar, para votar a urgencia e inclusión da mesma na orde do día deste pleno. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións. Exposición de motivos. En outubro de 2017, diversos partidos e membros do Goberno de Cataluña organizaron un referéndum ilegal co obxectivo de separar esta comunidade autónoma do resto de España e quebrar a indisoluble unidade do noso país que recoñece a nosa Carta Magna. Ademais, proclamaron de forma ilegal a independencia e a constitución de unha ilegal República Catalana. O alto tribunal considerou probado que ditos condenados habían cometido delitos de sedición e malversación. En o momento de conocerse a sentencia, o presidente Sánchez garantizaba tanto a la ciudadanía catalana como al conjunto de la ciudadanía española que esa sentencia se iba a cumplir en su totalidad, puesto que nadie está por encima da ley, mientras que otros miembros de su gobierno defendían que las penas impuestas debían cumplirse íntegramente. Pero tanto Sánchez como o seu goberno seguían necesitando os votos dos partidos independentistas cataláns para manterse no poder, unha necesidade que se fixo máis acuciante tras a elección xerales celebradas en novembro do 19, nas que o PSOE perdiu casi 800.000 votos e 3 escaños respecto ás celebradas no mes de abril do mesmo ano. Esa necesidade foi o detonante de que o goberno propusese realizar unha modificación do delito de sedición incluída dentro dunha reforma máis ampla do Código Penal que supondría unha rebaixa das penas aos condenados por el 1 de outubro. E agora, no 21, o presidente Sánchez e o seu goberno han concedido un indulto a uns condenados que non só non han mostrado ningún ápice de arrepentimento, sino que han deixado claro, tanto no xuicio como ao exercerse o dereito á última palabra como nas declaracións posteriores, que tienen intención de reincidir en los delitos cometidos y que sus objetivos siguen siendo los mismos que en el 2017, amnistía, referéndum de determinación, etc., e igual de ilegales que entonces. Además, tanto a Fiscalía como o Tribunal Supremo opoñense ao indulto. O Alto Tribunal é un demoledor
En un demoledor e clarísimo informe aprobado por unanimidad dos seus miembros, explica que lo que pretenden el presidente Sánchez y su gobierno con esta medida es retorcer la naturaleza del indulto y cuestionar los presupuestos que hacen legítimo el ejercicio de la función jurisdiccional. Por último, destacar que o Tribunal Supremo deixa en evidencia a verdadeira intención do Goberno a conceder o indulto, que non é outra que unha mera supervivencia política, al recordar que algunos de los que aspiran al beneficio del derecho de gracia son precisamente líderes políticos de los que, hoy por hoy, garantizan la estabilidad del Gobierno llamado al ejercicio del derecho de gracia. La propuesta del acuerdo sería, primero, expresar su respaldo incondicional y absoluto a la Constitución y al resto del ordenamiento jurídico español como garantes de la integridad y unidad de la nación, del Estado de Derecho y de la democracia en nuestro país. La segunda propuesta de acuerdo es manifestar su apoyo sin fisuras a la labor que realizan todos los días los diferentes tribunales de justicia españoles, con especial mención al Tribunal Supremo, que de manera independiente, responsable y sometido únicamente al imperio de la ley, como establece en el artículo 117 de la Constitución española. Tercero, condenar la decisión del Gobierno de España de conceder indulto a aquellos que lo han vulnerado, como se ha declarado probado el Tribunal Supremo. No solo nuestra Carta Magna, sino también otras leyes españolas y que, como han repetido en numerosas ocasiones, pretenden reincidir en el delito de sedición cometido. Y cuarto, exigir la dimisión del señor presidente del Gobierno y la inmediata convocatoria de elecciones por haber incumplido el señor Sánchez su juramento constitucional y engañando al pueblo que, como único depositario de la soberanía nacional, tal y como proclama de la Constitución en su artículo 1.2 y la fuente en la que se emanan todos los poderes del Estado, debe y tiene que opinar sobre esta decisión. Quinto, dar traslado de este acuerdo al presidente del Gobierno, al Ministerio de Justicia y a los portavoces de los grupos políticos del Congreso y del Senado. Señor Ucha. Bueno, efectivamente, paso a outro grupo e na segunda turno de palabra lle responderé, opino, porque estou no lento. Vale. Señor Barreira, ten o turno de palabra. Pouco decir sobre esta moción, solo recordar que me acordo sempre da frase de perdonada porque a mellor non é políticamente moi correcto, pero Puyol era castellano e ao final pues, o Partido Popular tuvo que baixar a bandeira ante os cataláns. Realmente non sei se habría que estar en primeira línea para saber como se procediu ante este tema, pero bueno, creo que hai cousas bastante máis importantes no noso Concello como para perder moito tempo con esta cousa. Non? Creo que hai que na solución e o que está claro é que cando gobernan as izquierdas en Santa Comba, en España, no noso país, pues, vai bastante mellor. Entón, bueno, o meu voto vai ser unha abstención porque realmente pues, tampouco sei de primeira man, teño toda a información como para pronunciarme nin en contra nin a favor. Señor Ucha, quería o turno de palabra. Sí, nós aquí temos as cousas moi claras. Hai unhas personas que se enjuiciaron e esas personas foron juzgadas e condenadas. É dicir, tampouco é que no este el imperio de la lei. Efectivamente, cometen un delito, se juzgan e proceden a ser condenados. O asunto é cuánto é suficiente. 2 voltas de potro é suficiente, 3 voltas de potro, 4 voltas de potro, 10 anos, 15 anos. É proporcionado, desproporcionado, el delito está bien ou non está ben. Iso que se debate nos parlamentos, é dicir, máis alá de todo o que estemos falando aquí, que, como digo, non vai a ser a nosa competencia para nada, pero será unha cuestión de cuánto de danos de pena. E entonces surge o tema de que unha vez que unha cousa está enjuiciada, el Poder Judicial se respetou, se aplicou, a Constitución se respetou e todo está correcto. Entra o tema do Ejecutivo. El Ejecutivo tiene prerrogativa de ajustar as cousas á realidade social do momento e para iso son os indultos. O que a uns de hai 20 anos era unha xusta resposta dun home, por exemplo, a unha que hoxe chamaríamos un delito machista, pois antes era unha xusta resposta con o noso Código Penal. E entón había xente cumplindo condenas proporcionadísimas, por exemplo, poñamos por caso temas de
personas que eran maltratadas e que mataban ao marido e que estaban con 30 anos de condena e cousas por o estilo. E a sociedade entendía que esas cousas pois, que tiñan que asustarse e a lei está para cumplirse. E aí surge o tema de los indultos. Hai cousas que a uns aplicando a lei poden parecer injustas. Entón, a sociedade, en casos particulares, donde víctimas, por ejemplo, de violencia de género que actuaron casi en legítima defensa e que teñen unhas condenas desproporcionadas, dicen que habrá que utilizar métodos ou medios para que esa condena non se convirta nunha venganza. E surgen os indultos para ese tipo de cousas. Bien, entón, que é unha quebra do principio de jurisdiccionalidade, efectivamente, pero unha quiebra destas previstas polo propio ordenamento jurídico. Non se indulta todos os días, a pesar de que todos os gobernos indultaron todos os días e en masa moitas cousas, amnistías fiscales, cousas polo estilo. Entón, poden gustar, non gustar, estar de acordo, non estar de acordo, pero está dentro dos cauces da lei e a lei se respeta. Eso, para empezar, non é unha quiebra. É dicir, é unha cousa que está aí na lei que se debería de usar lo menos posible e en casos moi justificadísimos, que é lo que va a pedir el Tribunal Superior de Justicia o el Tribunal Supremo, en su caso el Constitucional. Lo único que pode decir, mire, si usted no justifica suficientemente la necesidad del indulto, entonces estará dentro das súas potestades, enjuiciarán e entrará os frenos e contrafrenos nun sistema democrático onde dice se o indulto está asustado ou non está asustado. É dicir, todo eso xa está previsto na nosa Constitución. Por lo tanto, aquí non me gustan son juicios paralelos nese sentido. É dicir, hai os mecanismos constitucionales que son os que se pondrán en marcha dos propios partidos intentando recorrer os recursos, os indultos e todas esas cousas. É dicir, está suficientemente previsto e suficientemente amparado o camiño para que ten que facer para, no seu caso, deixar sin efectos indultos, se fora o caso de que non se respetase o ordenamento jurídico. Por iso, no primeiro dos puntos, que dice propuesta de acuerdo, expresar o respaldo incondicional e absoluto da Constitución e o resto do ordenamento jurídico español, non só é o que hai que facer, senón que apresuramos aquí cando entramos no cargo. No meu caso, non sou lealtades ao rei, non o fixen, pero si ao ordenamento xurídico. E aí está todo o tema de si... Pero, en fin, que quero dicir con eso, xa facemos no noso cargo, cando estamos totalmente de acordo, temos unhas normas e hai que respetar. Dentro desas normas tamén está o tema da prerrogativa do Executivo a facer os indultos. Pode ser justificado ou non, eso xa é unha cuestión de opinións e aí sí que xa entra a cuestión política. E manifestar o seu apoio sin fisurar a labor que realizan os diferentes tribunales de justicia. Por supuesto que os tribunales de justicia non quedaron desautorizados. En ningún caso se enjuiciou e se condenou. É dicir, exerceron a súa función jurisdiccional con total libertad. O Executivo exerce a súa función ou a súa prerrogativa de dictar el indulto si o que é procedente. E, a su vez, a oposición exercerá a súa prerrogativa de recurrir os indultos que non considere precedentes. Por lo tanto, iso tampouco sería un problema para nós. Pero, claro, convertir o tema xa dos indultos nun tema de política xa é justamente eso. É dicir, vai haber visións encontradas do mundo. Por exemplo, si nós non podemos condenar a decisión do Goberno de España porque creo que a decisión non é dar unhas vueltas máis de tuerca, ou un pouco máis no potro e estar máis anos ali. Ganábase algo realmente. E vas a cambiar algo do tema do independentismo e da forma de pensar dunha sociedade porque tivemos máis tempo na cárcel estas personas? Realmente creo que non. É dicir, aunque o sacrificases na plaza do pueblo, o sentir do pueblo non se marca con 2 ou 3 personas que se enjuicien. Entón, hasta cuándo ou canto tempo había que darle de voltas do potro? Non sei o tempo que leva, 3, 4, 5 anos, que van a ter que morrer na cárcel sin conocer a súa familia por algo que é unha cousa que está enjuiciada
e que produciu daños, que produciu unha serie de circunstancias, pero se así son as cousas, había que graduar todas as penas con a mesma dureza, porque hai empresas ou hai penas no Código Penal que son ridículas os delitos que teñen hoxe. Entón, había que por un ayornamento do Código Penal e por en consonancia todas esas penas. Por que digo eso? Porque estes delitos ven de tempos donde cada un día sí e outro tamén os militares se levantaban en contra dos gobernos constituídos, como era no caso, non digo de España, que non era moi frecuente, pero en Latinoamérica que cada 15 días cambiaban un goberno. Entón, quedaron aí eses restos nos códigos penales sin actualizar, porque claro, son delitos que veñen de moi atrás, unhas penas moi desproporcionadas, consideraron, no se o entender agora que actualizar os delitos. Entón, creo que sí que ten que existir os delitos, pero que teñen que ter a consonancia que teñen na sociedade actual, non con temas do siglo pasado. Entón, creo que si era necesaria unha reforma do Código Penal para traer estes delitos un pouco a día de hoxe, porque nacían de outras necesidades. Entón, se así foran as cousas, e se coinciase por un Código Penal actualizado nese tema de delitos, igual que no seu día, por exemplo, tuvo sentido actualizar os delitos de terrorismo para incrementar a pena, porque non era un delito normal, sino que era un delito agravado, e porque era unha realidade social de España. Pois non tendría moito sentido seguir mantendo no Código Penal este tipo de delitos, si es caso para unha banda organizada, pero non saca os delitos de terrorismo. Entón, tamén habría que cambiar certas cousas. Eso é normal nos códigos penales, que se fagan asustes á realidade social. Polo demais, é unha moción que non vamos a poder respaldar porque non compartimos as mesmas cousas. Non creemos que máis alá de que esas familias ou esas xentes sigan na cárcel, o tema de fondo non se soluciona con que esas personas estén na cárcel. Se así fose, ao mellor podíamos estar de acuerdo, pero non vai a solucionarse por eso. É dicir, vai a incrementar o sofrimento dunhas familias para nada. E creo que se o goberno fixo un indulto é porque xa se cumpliu. E lle parece, neste caso, lle parece, podemos compartirlo ou non, que xa tuveron pena suficiente. Porque estuveron, e non olvides, na cárcel por un delito que algúns foros europeos non se considera nada máis que unha libertad de expresión. Porque polo mismo Gandhi estaría ainda cumplindo condena, probablemente na India. É dicir, se condena tamén por unhas cousas que están aí no borde de si é legal e é permitido facer certas cousas ou non é. Para algúns isto é un delito da libertad de expresión deses pueblos e para outros isto é un delito. Desde logo, o ordenamento que temos nós non existe unha libertad de sedición, por así decirlo, de independentismo sin sujetarse ás normas constitucionais. É dicir, non é un sujeto constituyente que poda decidir de por sí solo. Pero esas cousas podense cambiar e o cose sería un delito, mañá non sería. Se cambiamos a Constitución, podrían facer un referéndum cando queiran. E iso é o que tiña que decir a nosa Constitución, dar a posibilidade. Iso é o que tiñan que estar os a debate en España. É necesario que a xente sometida ou unha necesidade, como quixemos os canadienses, calquer pueblo pode tener súa autonomía si así o manifiesta mayoritariamente. En cuyo caso xa non había delito de ninguna clase. Podrían consultar, ganar ou perder e seguir formando parte de España ou non, no seu caso. Por lo tanto, é o que digo, iso é unha cousa que respecta as normas, que as normas que temos deberían ser condenados e o foron, e que as normas que temos poden ser indultados e o foron. Bueno, son posturas e formas de ver as cousas en parte razonables e outra parte cada un considera a súa postura. En sentido do seu partido, que por certo que non compartimos algunhas ideas así, cando luchar por a nosa xente, pero bueno, a niveles generales, pois a verdad que os conceptos son bastante diferentes. Pero bueno, respetamos, para iso estamos en un pleno, estamos na democracia. Simplemente recordarlle ao señor Barbeira que ten razón, vir a perder o tempo en estas cousas
que non atañan en Santa Comba, pois non vexo por qué, porque que eu sepa, usted estuvo perdendo 2 anos polo ben de Santa Comba e parece que non lle tuvo importancia. Sin embargo, perder ahora aquí 5 ou 10 minutos en un tema que se trae ao pleno, en donde eu creo que merece o mismo respeto que aquel outro tema, é a súa posición de perder o tempo. Pero bueno, está visto que os tempos os medimos en distintas formas. E que o mellor goberno para España fío das izquierdas? Pois perfectamente, porque nos levaron as crisis correspondientes que logo os conservadores tiveron que arreglalas. Dito esto, vamos, por tanto, a proceder á votación desta moción, en donde se insta, en donde, bueno, realmente o que se fai que se condenan os indultos, exigimos otorgados os líderes independentistas catalanes e instamos, asimismo, a dimisión do presidente do goberno por faltar ao juramento constitucional. Votos a favor? Votos en contra? E abstencións. Vou proceder, entonces, ahora a lectura da segunda moción, que é unha moción en apoio da asignación de recursos do programa Next Generation para as iniciativas ligadas ao ámbito da mobilidade sostenible nos concellos de 50.000 habitantes, de menos de 50.000 habitantes, en donde para axudar, desde o Goberno Central, para axudar aos danos económicos e sociais causados pola pandemia. Vamos a proceder á votación da urgencia para incluída no tal, en donde é un tema que considero máis ou menos urgente, dado que Santa Comba contaba con estos fondos, igual que moitos concellos pequenos do rural e incluso semiurbanos da nosa comunidade. Resulta que o Goberno Central decidiu que foran dedicadas a outros concellos de máis de 50.000 habitantes, polo que o noso concello, parte de fondos que considerábamos por proxectos que tiñamos abertos, con eles non temos acceso. Procedemos, polo tanto, a votación. Votos a favor de que se discuta a urgencia do tema de hoxe. Hai unanimidade, vou dar lugar a outro sentido de voto. Para axudar a reparar os danos económicos e sociais causados pola pandemia de coronavirus, os dirixentes da Unidade Europea acordaron un plan de recuperación que liderará o camiño para a saída da crise e se sentará as bases de unha Europa moderna e máis sostible. España vai recibir uns 140.000 millóns de euros, dos que 72.000 millóns van a ser a fondo perdido. O Goberno Central presentou un plan de recuperación, transformación e resiliencia, no que dous dos seus eixos centrais son a transición ecolóxica e a cohesión territorial e social. A Xunta estima que para contribuir ao desenvolvemento de Galicia en igualdade de oportunidades se debe ampliar ao máximo a cobertura territorial dos investimentos destinados á recuperación frente á pandemia. Galicia conta con peculiaridades xeográficas e demográficas, entre as que destacan a dispersión territorial, que supón contar de máis da mitade dos núcleos de población de España. Esta circunstancia implica unha maior necesidade de investimentos per cápita para deseñar e financiar os servicios públicos, incluídos os de mobilidade. E, por outra banda, está demostrando que un pequeno investimento no noso rural supón un enorme e importante beneficio para o conxunto de territorio e contribuiu a fixar población. Tanto as entidades locais como as comunidades autónomas temos competencias moi relevantes en materias de mobilidade. Por isto, o Goberno de España reservaronse a maior parte dos fondos para os investimentos en materia da súa competencia. En concreto, as administracións autonómicas terán unha capacidade de decisión sobre un 9% dos fondos, o que en Galicia se traduce nunha cantidade moi pequena, 51 millóns de euros, para a actividade componente do Plan de Choque de Mobilidade Sostenible, segura e conectada en contornas urbanas e metropolitanas, que é o que concentra a maior necesidade de investimento. É evidente que con esta cuantía non é posible atender a demanda da sociedade galega nin acometer os términos planteados as propostas transformadoras remitidas a través das manifestacións de intereses para os fondos Next Generation. A Xunta de Galicia xa trasladou ao Goberno Central a súa preocupación pola asignación dos recursos deste programa en relación cas propostas presentadas ligadas ao ámbito da mobilidade sostible, a digitalización do transporte e a comunicación. Galicia presentou de maneira justificada e detallada, a través de 4 manifestacións de intereses, un total de 18 proxectos por un valor de 970.700.000 euros, dos que 12 son impulsados desde a Xunta de Galicia e 6 saen da iniciativa privada. Os criterios fixados polo Ministerio de Transporte, Mobilidade e Xente Urbana para os investimentos das comunidades autónomas e dos concellos non son equitativos cos previstos para o executivo estatal. Son moitos máis restrictivos en canto ao obxecto e prazos, ou non permiten os investimentos dentro de todas as competencias de mobilidade
porque mentras o Goberno de España ten ata o ano 2026 para a execución destes fondos, o prazo fixado para os concellos e para as comunidades é o 2024, algo esencialmente relevante se se ten en conta que moitos dos proxectos precisamente necesitan autorizacións sectoriais. É evidente que este criterio de distribución, nesta derradeira conferencia sectorial de transportes, o Ministerio trasladou ás comunidades autónomas que os fondos europeos para a mellora de mobilidade e a digitalización do transporte deben ser investidos en núcleos de población de máis de 50.000 habitantes. Así, se confirmou tamén na reunión bilateral entre o Ministerio e a Xunta de Galicia na que se abordou a designación dos fondos á nosa comunidade. É evidente que este criterio de distribución deixa a marxen do financiamento europeo extraordinario ao 97,8% dos concellos galegos, entre os cales está Santa Comba. Por iso mesmo se presentan os seguintes acordos. Facer chegar ao Ministerio de Transporte, Mobilidade e Axenda Urbana a disconformidade e o malestar do Concello de Santa Comba por quedar fora do reparto destes fondos europeos Next Generation no ámbito da mobilidade sostenible. Rexeitar os criterios fixados polo Ministerio de Transporte, Mobilidade e Axenda Urbana para o reparto dos fondos entre a Administración Autonómica e os concellos de Galicia, por non ser equitativo cos fondos que se presentan, que se reserva o Goberno de España, e porque os criterios fixados polo propio Ministerio supoñen privar os concellos, como somos nós, con población inferior a 50.000 personas, de poder recibir investimentos con cargo a estes fondos europeos, excluindo, polo tanto, así o 97,8% dos concellos galegos. Requirir ao Ministerio de Transporte, Mobilidade e Axenda Urbana que informe a Xunta de Galicia e os concellos dos proxectos que vai a executar no seu territorio para poder coordinar e potenciar as ditas actuacións e a súa coherencia con estes fondos. Instar ao Goberno de España a nomeamento e, nomeadamente, ao Ministerio de Transportes, Mobilidade e Axenda Urbana a negociar coa Xunta de Galicia e cos concellos unha reorientación e flexibilización dos criterios de reparto e dos prazos para a execución dos fondos europeos, que permitan o acceso aos mesmos en igualdade de condicións, ampliar o máximo a cobertura territorial dos investimentos, dirixindos tamén cara aos concellos máis pequenos estes fondos destinados á recuperación e reconstrucción fronte á pandemia para afondar na igualdade de oportunidades e avanzar así na luita contra o despoblamento. Como decía, por parte da Xunta habían sentido unhas partidas, había os proxectos cara a Santa Comba contando con estes fondos, pero logo, ca decisión final de destinalos a concellos de máis de 50.000 habitantes, pois a noso concello, por suposto, quedou excluído, por iso se trae esta moción. Señor Ucha, ten o seu turno de palabra. Eu vou non seguir considerando, se lle parece, porque... Sin problema. Quero ler certos aspectos porque a moción non a conocíamos de antes e ten bastante injundia, na minha opinión. A base esa, sobre todo para o tema de transporte e mobilidade, que quedamos relegados por a decisións de cobertura dos núcleos aos que se corresponden. Señor Barbeiro, ten o turno de palabra. Pois nada, pouco que decir, non? Creo que todo o que sea solicitar cartos para o noso Concello, veña do Partido Popular, veña do Partido Socialista ou de calquera outro partido, está claro que vamos a apoiar sempre. Entón, o meu voto nesta moción vai ser a favor, evidentemente. Parece normal que hai que pelear e que hai que reclamar cartos para o noso Concello como outros Concellos, pero bueno, o noso que nos interesa é o noso, que nos compete é o noso, e despois do noso, Cataluña e todo o que o Partido Popular ou o Partido Socialista queira, pero está claro que primeiro é o noso Concello. Entón, si esta moción me parece importante e necesaria, a anterior, pois, parece-me importante, pero secundaria despois desta. Gracias. A usted tamén. Sí. Señor Ucha, sí. A ver, máis agora que é unha moción moi extensa e que ten moitas cousas, según entendo eu, nunha primeira aproximación, dice que dun total de 140 millóns de euros, 72, é dicir, hai unhas subvencións da Comunidade Europea e 140 millóns de euros que lle toca distribuir ao Goberno de España. O Goberno de España, non o de Galicia. E fai uns criterios de reparto que se fan na conferencia sectorial de transportes correspondente, porque unha das líneas é a transición ecológica e cohesión social, que é un dos eixos que se vai a tratar en mobilidade, non?
Entón, aquí, nestes organismos estará representado, non sei, por iso digo, estará representado o goberno e a oposición, e chegan aos acuerdos de como se van a repartir os fondos europeos. E se fai unha reserva, según parece, do 9%, só para as comunidades autónomas. Só para as comunidades autónomas, do cual a Galicia toca yo 51 millóns de euros, non? Según entendo eu, máis ou menos así, grosso modo, é dicir, dos 240 que había, a Galicia van a chegar a 51 millóns de euros. Bien, porque só vai a decidir as comunidades autónomas, según entendo eu, sobre o 9%, o resto vai a decidir en competencias propias o gobierno, é dicir, en competencias de ámbito nacional, porque nós temos competencias autonómicas e eles teñen competencias nacionales. Entonces, deciden que só o 9% vai a chegar ás autonomías. E a Galicia lle corresponden 51 millóns de euros. E, señor Feijóo, dice que ten proxectos por 910,7. Bien. É dicir, que vamos a recibir 51, cando se reclamarían 910,7, según entendo, non sei se é acertado ou desacertadamente. Galicia é o 5% da poboación do Estado español. Entonces, é dicir, para ser equitativos nos corresponde o 5%, porque isto non é unha cousa de si Santa Comba está pedindo fondos, isto a Santa Comba non lle vai a chegar, é unha cuestión de como se reparten os fondos da comunidade de Europa, o proxecto de fondos estratégicos que mandou Europa. Esa é unha cousa que estamos debatindo aquí, non si Santa Comba lle vai tocar algo, que non lle vai a tocar nada, porque aún así, aunque nos deran máis as comunidades autónomas, que lle viñera a Santa Comba ou non, eso probablemente non. Por que? Outra das cousas que se tratou aquí na Conferencia Sectorial de Transportes é que, en principio, se iba a priorizar os núcleos de población de máis de 50.000 habitantes. Claro, evidentemente, eso a Santa Comba non entramos dentro dos 50.000. Pero non é que teña unha especial aversión nin polo rural, nin por nada, nin que non se considera un factor de dispersión. O factor de dispersión xa se considera, por exemplo, nos plans autonómicos nosos. E cal é o tema, entonces? Eu supoño que non é por fastidiar os do rural. Evidentemente é porque, cando non chega para todos, mellor atender as necesidades máis básicas. É dicir, onde máis hai máis necesidade tamén. É dicir, non é o mismo arreglar a mobilidade de 50.000 que arreglar dos 50.000 núcleos dispersos que hai. Entonces, este tipo de política o que pretende é vertebrar o Estado. É dicir, se fai falta unha liña de ferrocarril Santiago-Coruña, pois pagalo con estes fondos. Podemos optar por pagar a liña Santiago-Coruña de ferrocarril con estes fondos e mellorar, ou mellorar os 300 e pico concellos, ou os 500 e pico que asan en toda Galicia. Ao final, aunque gastemos nesos concellos, temos un problema da mobilidade sin solucionar, porque onde está a población agora é nos núcleos de máis de 50.000. Entón, non é unha cousa de arbitrio de facer así. Podes estar de acordo ou non. Se chegara para todo, pois xa está solucionado. Más de máis para todo, e xa estaría. O problema é que cando se deciden en onde se van a emplear os fondos, hai que priorizar. E priorizar significa saber que é o fundamental. E o fundamental, supoño que articulando políticas de comunicación daqueles núcleos que teñen máis de 50.000 para solucionar a mobilidade da maior parte da xente. Entón, por eso se fará nese sentido, non é que se faga así, é que a Conferencia Sectorial de Transportes está para debatir eses temas. Entón, son temas que nós, eu, xa digo, considero que se nos escapan un pouco, porque había que meterse un pouco máis en fariña, documentarse un pouco máis e saber para ter unha opinión moi fundamental. Eu é a síntesis do que fago e do que pasa aquí. Por lo tanto, eu non teño elementos suficientes para decir que non sea bo facer outra distribución. Por supuesto que non os teño, pero tampouco para decir que esta está mal. É dicir, a falta de máis elementos de juicio teria no Caster, e vou máis ter nesta moción, porque decir o contrario non pode decir que estén nin ben repartidos, nin que estén mal. Ao mellor, habría outra forma mellor de repartirlo, ese é o que ustedes propón, pero eu non teño os elementos de juicio suficientes. Por lo tanto, eu vou máis ter nesta moción.
Eu considero que o que di usted, o sea, a población nosa de Galicia respecto a España supón un 5%, pero 5% precisamente desos 140.000 millóns de euros supón moito máis que o que corresponde á nosa comunidade. Pois sí, a realidade de Galicia que non temos grandes urbes, en donde precisamente con esta direccionalidade pois estarían sobre as principales cidades gallegas, entonces a maior parte do sector galego quedaría sin estes beneficios, en donde realmente, si estos surgen a raíz dos efectos da pandemia, a pandemia tanto influiu en núcleos rurales como urbanos como semiurbanos. Entonces, nós consideramos que realmente non é justa esa distribución, donde non é un plan sectorial, non é un plan general de mobilidade, sino é un plan a raíz de unhas axudas que veñen a raíz dun tema de pandemia en donde tanto sufriron os núcleos urbanos como os semiurbanos e rurales. Con todo eso, respetamos a cada unha das decisións. Señor Barbeiro, non sei se ten algo máis que decir. Nada máis que decir. Moitas gracias. Procedemos, por lo tanto, a votación desta moción en donde se insta que realmente cambien esos términos destes programas dos Next Generation para que realmente nos teñan en conta as poblacións con menos de 50.000 habitantes. Votos a favor desta moción? Votos en contra? Abstencións. Ora, entonces, señor Ucha, ten usted o seu turno para expoñer a moción que traen hoxe día o seu grupo a este pleno. Sí, me gustaría que justificara a urgencia para que se votase a inclusión e a urgencia. Hombre, todo isto da urgencia é relativa. Para nós é conocer a situación na que está o Concello. Para nós sempre foi unha prioridade saber realmente auditar as contas externamente por un organismo que dé fiabilidade e certezas. Porque se produce un cambio de goberno e non se presenta un acta de arqueo. É dicir, non sabemos nin se está ben, nin se está mal, se se gastou moito ou se se gastou pouco. Non temos un conocimiento puntual desas cousas. E aunque o tuvera, sempre é bueno auditar as empresas. Os concellos tamén. Porque para as empresas, por exemplo, xa é obligatoria a partir de certo volumen. E para os concellos tamén considero que non hai nada gravoso en facer unha auditoría. Porque eso nos dá certezas a partir de aí. E, polo tanto, esta moción entendemos que se vai a facer agora é o momento, porque habrá que dotar partidos orzamentarios pertinentes para no próximo ejercicio poder pagar o que vai a costarnos facer a auditoría. Por lo tanto, eu creo que antes de que se poñan a facer o orzamento é un momento oportuno. E daí a urgencia, porque supoño que non farán como o goberno anterior que non presentou ningún orzamento. Supoño que se presentará en breve un orzamento para discusión aquí. Entón, nós o que estamos a urgencia deriva de poder contemplar os anos orzamentos. Por lo tanto, é urgente nese motivo, porque así cando se empecen a facer números dos próximos orzamentos o poden considerar. Nada máis que por eso. Vamos, por lo tanto, a proceder a votar a urxencia e inclusión desta moción que presenta o Grupo Socialista no pleno de hoxe. Votos a favor? Votos en contra e abstencións. Señor Ucha, ten o seu turno de palabra. Bueno, o Grupo Municipal Socialista vai a velar porque todo aquilo que sea bueno para os nosos veciños pois que se leva adiante. E nós entendemos, estou traducindo así porque están en castelán e non a vou a ler literalmente, xa teñen aquí. Consideramos que é imprescindible realizar unha auditoría externa co fin de optimizar os recursos e mellorar a calidade e a transparencia dos servicios públicos prestados. Os ciudadanos de Santa Comba teñen e merecen ter unhas cuentas transparentes e públicas. E para darle credibilidade, nada mellor que presentar un informe de auditoría por unha empresa que sea reconocida no sector e que non tiene esa fiabilidade que necesitamos. Por que unha auditoría? Para ter certezas, para conocer con exactitud cal é a situación global do Concello, que contratos temos en vigor, saber das posibles irregularidades, dos defectos formales nas adjudicacións,
de alguma maneira sacar a luz todas esas cousas que a gestión ordinaria mascara. Unha cousa é facer política e outra é facer gestión. Un pode facer política e pois ter unha situación delicada económicamente. Así se demostra, por exemplo, cando se marcha un equipo de goberno, que pode facer de unha forma elegante ou pode facela como se fixo nesta ocasión, gastando hasta o último céntimo que había na caixa, porque se repartiron prebendas aí ou digamos, houve unha pedreira, só se verá nos decretos, unha pedreira de gratificación a un montón de xente que non se pode pensar cumplir baixo ningún concepto. É dicir, fui firmar esa moción de censura e empezar a firmar contratos a lo loco. E eso sabemos todos. Cando, nun período de interinidade, non deben de ser a mellor das solucións facer ese tipo de contratos a lo loco e vale. É dicir, autónomo. Porque poden ter consecuencias. E nos queremos saber se ese tipo de situación compromete a viabilidade do Concello, si este tipo de goberno pode ou non pode ejecutar con suficiencia o que queda de orzamento, ou si, polo contrario, está nunha situación tan saneada do Concello que todos temos que felicitar porque están ben as cousas. Entonces, pouco máis que podo decir que ter unha certeza e entonces os puntos do acuerdo sería incluir o presupuesto próximo neste que se aprobará agora, que é adecuado para proceder á contratación da auditoría externa en apoio e colaboración á Intervención General Municipal, realizar unha auditoría externa de gestión económico-financiera, presupuestaria, patrimonial e legal que abarque como mínimo esta legislatura e que se establezca como plazo máximo de elaboración, por unha data, 4 meses desde a contratación, porque como todos sabemos, se non se pon días é difícil cumprir objetivos ou facer algo se non se lle marcan datas. Entonces, desde a fecha da contratación, 4 meses parece un tempo razonable, porque temos todavía que someterse ao proceso de contratación auditoria. En síntesis, esa é a nosa moción. Non é nada novo, isto se trouxemos e creemos que as contas públicas se deben de auditar, igual que se auditan as contas das empresas, que todos os anos teñen que presentar un informe de auditoría, así que se ten un volumen relevante de negocio. Señor Barreira, algo que decir aquí, non? Sí, bueno, decir que evidentemente voume abster a esta moción do Partido Socialista, a cual se presentou cando entramos no goberno. Pero sí quería comentar de que está falando das gratificacións, así por así, pois, mire, señor Ucha, recordo, creo que xa yo recordei bastantes veces, recordar, de que esta gratificación para xente que traballou no confinamiento, cando usted tiña, cando usted estaba na casa metido, escondido, sin aportar absolutamente nada, nin usted, nin nadie do seu grupo, e toda esta xente que recibiu esa gratificación estuvo dando a cara e axudando a xente de Santa Comba no confinamiento, cando realmente pois, nadie conocía realmente a situación que había, que era unha situación moi complicada para os traballadores e traballadoras do Concello de Santa Comba. Se é o motivo dunha auditoría, adiante con ela, por favor, porque creo que ten ben ganado. E aquí, bueno, si despois, bueno, se non procede agora, pago depois en rogos e preguntas, que houve, pois, un despiste aí con un traballador que quedou sin esta gratificación, que parece que tanto lle molesta ao señor Ucha, e aí, pois, depois, bueno, pois, lle rogaría a señora Pose, pois, que o teña en conta para ver se de unha maneira ou doutra se pode, pois, gratificar a esa persona que tamén estuvo ao pé do cañón. Gostaría de saber desde cando se quere presentar esta auditoría tamén, porque aquí falas de auditoría, pero bueno, aquí fomos, creo que os tres portavoces fomos os tres alcaldes, pasamos os tres pola alcaldía. Entendo que se o señor Ucha está tan interesado en saber que todo estea ben, pois que o colla desde que gobernamos os tres, non? A ver quen, pois, se alguén cometiu alguna ilegalidade, se se fixo mal, pois eu, estou a disposición, non lle teño medo absolutamente a nada, pero bueno, vamos a ser serios e coherentes e vamos a... Bueno, polo menos que me diga desde cando quero facer, pero o máis lógico é que faga, pois, unha fecha onde todos estean para ver a gestión de cada un. Eu creo que a súa está máis que demostrada, a da señora Pose creo que tamén, bueno, tocoume estar 2 anos, como digo, a xente pois nos juzgará dentro de nada, nos juzgará outra vez. Pero xa digo, deixe as gratificacións e deixe a xente que realmente tuvo que dar a cara
no seu momento, porque tanto usted como a todos os membros do Partido Socialista no confinamiento non se viu a nadie, non? Nin a ustedes, nin a maioría dos membros naquele momento da oposición, que era o Partido Popular. Digo a maioría porque sí que houve algún que sí que estuvo aí para aportar no que fixera falta. Pouco máis de xa digo, vou mester porque creo que hai moito onde gastar os cartos aquí no noso Concello como para gastalos nunha auditoría, pero bueno, oye, sodes agora mismo maioría para poder aprobala sin problema ningún. Moi ben, no que toca a miña representación do Partido Popular, xa non só como alcaldesa, o día da moción, o día que se presentou o pleno para ejecutar a moción e levar adiante, eu creo que xa quedou claro en ese momento que dixen que se iba efectivamente a facer unha auditoría dos 2 anos do goberno do señor Barbeira, sobre todo polo estado de ejecución de presupuesto que se había pedido que usted fundamentalmente por eso, polo oscurantismo dese período de 2 anos de goberno en donde a transparencia brillou pola súa ausencia, en donde desde este Partido Popular, cando estábamos na oposición, pediuselle un estado presupuestario o que usted nunca nos mandou información. Efectivamente, se lle pediu tamén o informe sobre o estado dunha serie de partidas orzamentarias correspondientes a gastos en personal e dietas, sobre todo se había consignación presupuestaria para facer cargo a esas tanto nóminas como cantidades asignadas aos políticos. Era que non tivemos resposta no seu momento, inda que ahora sí estamos en capacidade de poder valorar eso, consideramos en donde unha auditoría en donde non só sea unha auditoría financiera, sino unha auditoría de procedimentos, consideramos que sí que é necesaria dada a evolución deses 2 anos en donde a información era nula, en donde efectivamente parece ser que había situacións irregulares. Entonces, irregularidades nos outros gobiernos, pois parece ser que xa se anduveron rebuscando cando ustedes estaban dentro deste gobierno, usted e a xente afín xa estuveron buscando irregularidades dentro deste goberno para poder sacalas adiante, como non había, pois tampouco non se poderon sacar nese momento. Entonces, este momento de que se realmente os hai, para iso estamos aquí, para fiscalizar e para traballar para os nosos veciños, sobre todo cando este Partido Popular deixou o seu goberno onde teníamos un remanente considerable e positivo, mermou considerablemente, entonces queremos ver realmente cal foi ese gasto sin máis, porque aquí estamos precisamente para traballar para os nosos veciños, se Dios queira que o resultado desa auditoría, como sea que realmente os cartos se gastaron ben polo ben dos nosos veciños e para que Santa Comba siga medrando e non, como dicía usted un día cando sale nas redes, que Santa Comba morre, non, señor Barbeira, non. Santa Comba non morre porque mentras que María sea alcaldesa vai se preocupar de eso. Santa Comba non vai morrer, Santa Comba vai a crecer porque país estamos aquí un grupo de xente con ganas de traballar e dedicarnos ao noso pueblo, porque Santa Comba sempre fomos a referencia e o centro da comarca e vamos a seguir sendo, que para eso estamos aquí, para levantala entre todos. Sea benvido quen sea do color que sea, porque desde aquí non se fai política, aquí precisamente vense a gestionar, como facía un momento mención o señor Lucha, e xa que vimos precisamente a facer gestión e a viabilizar o Concello, estamos aquí para traballar durante estes 2 anos, se Dios quere estaremos moitos anos máis se os veciños o deciden, e precisamente isto non se preocupe, que dentro de 2 anos os veciños tomarán unha palabra, non fai falta que yo recordemos nós, teñen a libertad, para eso existe a democracia. E pouco máis que decir que consideramos que sí que vamos a apoiar esta moción porque xa é un acordo que habíamos, unha decisión que había eu presentado cando fixen o escrito da moción en donde era un dos objetivos para seguir, para realmente estabilizar a situación económica e estamos precisamente, de contexto, señor Lucha, ejecutando o presupuesto dado que neste Concello desde 2019 e o presupuesto que está en vigencia é o prorrogado da nosa gestión, dado que parece ser que non se pode facer un presupuesto porque non sei por que nos estamos precisamente ahora mismo confeccionándolo para regularizar un poquinho a situación económica, ver as partidas que fai falta consignar ou non e de alguna forma pois conseguir terminar o exercicio do 2021 dunha forma equilibrada e coherente para logo 2022 pois seguir traballando polo noso pueblo. Ten un turno de palabras, señor Lucha. En primeiro lugar, decirle que o problema de que se faga unha auditoría non é porque usted ir a pagar o que tiña comprometido. Home,
houve que axudalo un pouco e facerlle unha moción de censura para que despois decidira pagar aos traballadores. Debía de pagar desde o principio. Non tiña que esperar a que votaran do cargo para quedar ben ca xente. Non quedou ben ca xente, xa yo digo. Xa, para empezar, se lle faltou a un traballador que non lle pagou a gratificación. E eu doulle sin merecidamente. Estar no bar non é traballar. Non traballa por días ordinarios como para ter unha gratificación de 500 euros. E non teño falta de dar nombre porque todos sabemos de quen falamos. Vale? Todos sabemos. A secretaria non dou gratificación. Non. Sí. Non é a secretaria, por suposto, non é usted, non ten ninguna gratificación. Claro, se mete alguén non saca a secretaria, é vostede, non nós. Vostede non ten gratificación, non me refiro para nada a vostede. Todos sabemos de quen falamos e usted tamén. Ese que ás 12 da mañá está nos bares de compañeiro seu e que van de pizzería en pizzería co coche do Concello. Afortunadamente, eso xa se lle acabou. Bien. Por lo tanto, a primeira das cousas, o único que dixen deste aspecto, nese asunto en concreto, é como fixo vostede desde que lle fixeron a moción de censura, como se dedicou a gastar sin importarlle, como se non hubiera mañana. É dicir, que hasta aquela non lles pagou, e debía haberlle pagado, porque houve xente que se estuvo xogando o tipo e merecía esas gratificacións. E creo que xa o tiñan bastante apretado e non lles cumpliu. Pero unha vez que sí que se firmou a moción de censura, despois se dedicou a vaciar a caixa. Ese é o que lle criticaba, sin control, como se non houbera mañana. Non que se lle pagase aos traballadores. Ten un problema de comprensión ou de retorcimento. Nadie dixo que non se lle debera de pagar. Estou lle dicindo que se lle debía de pagar sin chegar a estes extremos. Pero non intento de quedar ben ca xente, dixo, agora non me importa nada, 1.000 euros para este, 1.000 euros para outro e 1.000 euros para outro. Xa son 3.000 euros, así, fiablemente. 500 para el jefe de obras, 500 para este, 500 para este, 500... E por que non aí? E non son cantidades menores. Estamos falando de, creo que 13.000 euros así, a lo tonto. 13.000 euros así, a lo tonto. É dicir, que as cousas de querer pagarlas as tiña que haber pagado no seu momento, cando procede, non cando xa non procede, que estás en funcións. Este é o que estamos criticando. E por iso sería necesaria esa auditoría. Que non é coherente a usted. Porque agora que dice que quere tamén revisar o pasado, votou en contra dunha auditoría. Por que non se fixo? Porque vostede non quiso. Porque este é a mesma moción que trouxe non para facer. É máis, e se a quere facer na miña época, eu non teño ningún problema en aprobar unha auditoría hacia atrás. Entende? Se quere facer na miña época o que usted queira, o que ustedes queiran. É dicir, non hai ningún problema de facer auditorías, porque dan certezas. O único que estaba en contra é usted. E agora dice, me voy a abstener, es decir, que agora non querían facer algo atrás. Cando usted foi culpable de non facer a auditoría. Eu recordo. Porque estuve aquí, a un pleno. Por lo tanto, hai que ser coherente. Nós seguimos dicindo, e o decimos tamén para o futuro, que estamos a favor das auditorías. Acabo de decir aquí, é unha cousa normal no mundo da empresa. E non pasa nada. E aquilo que estea mal, pois xa se corrige. O problema é que agora non me interesa a auditoría. Antes non quiso facer a auditoría e agora parece que sí que quere por excusa de que non se faga porque antes non se fixo. Se non se fixo foi porque usted a bloqueou, porque había votos suficientes para facer. A señora Pose dixo que quería facer unha auditoría na súa investidura e nós decimos que queremos facer unha auditoría porque queremos conocer a situación real e creemos que isto é un punto de partida para probar ben as cousas no Concello. Que ten de medo? Que salgan esas cousas que non deben de salir, como esta forma de proceder nos últimos meses. Pois mire, se están as contas ben, non hai nada de que temer. As contas van ganar. Ou é que duda de que vai a ganar? Pois entonces, paliante a auditoría, polo menos, polo que nos respecta, vemos interesante e aplaudimos esta iniciativa do goberno e ojalá sea unha tónica cada vez que haxa un cambio de goberno que se faga unha auditoría. Polo menos temos unha cousa segura. Non máis que decirles. Bueno, en primeiro lugar, usted non sabe nin quen traballou no confinamiento porque non estuvo, xa digo, estuvo escondido na casa, non saliu da casa. Nin usted, nin o Partido Popular. Entonces, bueno, me grave decir que 13.000 euros ao tonto.
parece moi grave que se diga 13.000 euros por tonto cando foron para xente que estuvo, donde ao mellor teríamos que estar algúns dos representantes que estamos aquí, algúns estuveron escondidos, e insisto no mismo, escondidos na casa sin dar a cara, sacando, bueno, sí, unha foto teletraballo, sabes, é dicir, bueno, un pouco de chiste, vamos. Entón, parece moi grave que se diga que 13.000 euros por tonto para a xente que estuvo traballando e que estuvo arriesgando, pois, nese momento a súa salud, por culpa de, bueno, pois, polo motivo de poder atender aos veciños e veciñas de Santa Comba. Pero, bueno, xa digo, non vou a entrar en debate moi largo con usted porque, insisto, sería traer para aquí, como lle dixen moitas veces, unha grabadora sempre o mismo. Alegro que de momento pois, que haxa un bo feeling, que salan as cousas para diante, que haxa un apoio. Só dos 8 concejales ahora mismo no goberno que creo que ten que salir todo para diante moi rápido, presupuestos, bueno, todo tipo de axudas, porque xa digo, 8 concejales nun goberno ten que facer pois 8 veces máis do que fixo un solo, non? Como estuve eu. Ojalá, polo ben de Santa Comba, pois sea así, ojalá que sí. Eu, desde logo, que todas as iniciativas que sean boas para Santa Comba vou nas apoiar, independentemente de quen as presente. Pero xa digo, o que me fastidia un pouco é iso, non? Que se lle chame pois 13.000 euros ao tonto, pois unha partida económica que se lle dou a xente que estuvo aí continuamente. E non veña aquí a quedar de bo samaritano, porque acabo de decir que sí que é verdad que houve un descuido e que quedou unha persona, un traballador, sin esa gratificación, o cual dixen e reitero a señora Pose que o teña en conta e, bueno, que creo que se lle debería dar como o resto. Creo que pouco máis que decir, pero dixo usted, se fan auditoría, oye, pois fagana pois non, dunha vez que 8, 10 anos para atrás, vamos a facer a auditoría. Eu non teño medo de ninguna auditoría, vamos, estou a dormir tranquilísimo con esta auditoría, pero pagámola, pois, de hai 10 anos para atrás, diremos, pois, como se gestionou, bueno, se hai algo de ilegalidade por parte de algún dos portavoces que estamos aquí, pois, evidentemente que o paguen, eso está claro. Se é o señor Ucha, se é a señora Pose ou se é o señor Barbeira. Deso estou de acordo con usted totalmente. Agora, insisto, creo que hai moito onde gastar os cartos, pero como falades aquí tanto de democracia, pois evidentemente eu comparto a democracia, vamos, igual que calquera un de vos, non? Entonces, nada, decirlle que propoña aquí e facela pois de hai 10 anos para atrás e sacar unha auditoría de hai 10 anos para estar todos e que o pueblo de Santa Comba, o cual tanto decides que ten que saber como se gestionan os recursos de Santa Comba, pois veciños e veciñas de Santa Comba que o sepan, ya hai 10 anos para atrás, que sepan como gestionamos os recursos, tanto o señor Afonso, como o señor Uche, como o señor Barbeira. E se hai unha ilegalidade, insisto no mismo, que apague que cometido, se é Barbeira, se é Uche, se é a señora Pose. Entonces, deixo aí, non? Se realmente queredes democracia, unha auditoría de hai 10 anos para atrás. Vale, nada máis que decir. Ten un turno por réplica. Non. En primeiro lugar, decirlle ao punto pola forma de facelo, sí, porque pude facelo cando procedía. Non agora nem despois. Ao punto pola forma de facer os demás puntos. A xente esa quería facer punto, non iba a pagar ningún céntimo e a hora que se vai sin cumplir. Por eso digo, facendo todos os demás. Unha cousa, usted tuvo traballando na pandemia. Que fixo? Disfrazou de tortuga niña e foi cos altavoces. Ese é o que se espera que facéramos nós. Porque vostede que dice que non nadie da oposición saliu das casas, nós cumplimos a lei. Pero, vostede non só non a cumpliu, sino que aparte de non cumplila, impediu que os órganos de goberno se puderan reunir, porque ni siquiera telemáticamente se nos reuniu, ni se nos consultou. Non sei se sabe que usted montou un estado de excepción de tal magnitud que ni siquiera a oposición como socios de goberno nos consultou para nada. Fixos o seu cortijo e as súas festas, que o sabe todo o mundo, que é os populi. O que estaba facendo sabe todo o mundo, non era precisamente ir correndo por aí e disfrazado de tortuga niña. Que fixo as súas festas na cuadrilla de protección civil e o conoce todo o mundo. E ese é o penoso de que queira da súa sinvergonzonería convertida en virtud.
Estaba un día así e outro tamén na escuadrilla celebrando. Sí. Que vergonha. Sí, eso sí é vergonzoso. A xente ten dereito a conocer a verdade, non o que usted quere que conozcan esa situación. Pregunte e será atendido. Ás veces é mellor non conocer, pero bueno, depois quere convertirlo en virtud cando estaba facendo eso que todo mundo sabemos que estaba facendo. E cando aos demás se nos impedía salir, se nos impedía facer a vida municipal, porque non se nos consultou, non se reuniu ninguna comisión informativa, ninguna comisión de seguimento, nin nada absolutamente. É dicir, nós facíamos máis vida orgánica telemáticamente nós polo partido que é o que se fixo no Concello de Santa Comba que convertiuse no tirano facendo e desfacendo o que lle dou a realísima gana e convertindo nunha festa permanente. Todos os días era a celebración. E por si fora pouco, depois acabo os altavoces para que todo o mundo vea que estaba gozando coa situación. Ben, pois eso foi a realidade. Se usted cree que ese é o que se espera, ou que espera que nos fagamos, que nos disfracemos de tortuga ninja e vayamos os altavoces polas carreteras, creo que ninguén espera o pueblo que fagamos. Espera que gobernemos e tomemos decisións que poden salvar vidas. E usted non o fixo, porque tiña a xente desinformada e parecía que non pasaba nada. E iba a dar as mascarillas con falta total e absoluta de higiene, con sus propias manos, sin guantes, con a mascarilla baixada para que se lle vira a cara na foto. Mire, por favor, é que se tomou isto como un pitorreo. E nosotros calamos. Por que? En época de crisis non é momento de facer polémicas. E o mínimo que hai que facer é un respeto, aunque se esté facendo ridículo e baixándose a mascarilla para darlle a unhas mascarillas casual porque van sin higienizando. Bueno, mellor deixemos as cousas así. A xente sabia, xa sabe como actúa cada un e gracias por su inmensa sabiduría e su inmensa actividade salvando vidas, que se tirou o río aí a salvar vidas. Non sea ridículo, hombre, non sea ridículo. De celebración en celebración, de fiesta en fiesta na escuadrilla, e esa era a súa actividade diaria. E o ayuntamiento e os da oposición e os que estábamos gobernando na nosa casa que non se nos consulte nada. Iso é o que pasou. Bien. O asunto de facer auditorios está a favor ou está en contra. Non se pode, como decía este día, sorber e soplar. Non se pode estar nas dúas cousas. Está en contra ou está a favor? Porque parece ser que agora parece que sí que está a favor, pero que se faga máis para atrás. Que usted pudo facer máis para atrás, todo atrás que usted quere. Nós temos unha iniciativa para facer unha auditoría do que agora nos interesa, do que pasou hai 20 anos. E, por supuesto, tampouco sabe o orden dos alcaldes. Porque antes do señor Uche tamén estaba a aldea polo medio, ou é que usted non sabe contar? A aldea non é a auditoría porque igual... A ver, aquí tantos anos para atrás, pero só dos 50 empezou a... que conoce pouco do ayuntamiento, sabe? Conoce pouco do ayuntamiento. Entón, se hai que facer auditoría, o que nos interesa non é un historial do que eu tuve en hai 20 anos a apendicitis que xa teño super curada ou a vícula que me puseron ou... Mire, a mí me interesa o que teño hoxe e hoxe é o que temos que priorizar. Se usted quere facer unha auditoría para atrás non hai problema ningún, non hai problema ningún. Unha, xa puedo facer. Vale, pero non interesou. E dúas, lo que interesa é o diagnóstico do enfermo hoxe, que a patología que ten hoxe, non a patología de hai 15 anos. Pero claro que se debía de haber feito unha auditoría e usted a bloqueou. E usted a bloqueou, sí, xa prescribiu, efectivamente, xo sabemos, pero non é esa historia, é que a día 12 o que pasou nas épocas de Toca, pouca relevancia teñen para a situación de como estamos hoxe, porque xa temos as cousas que temos que diagnosticalas hoxe e resolvelas para o futuro, desde hoxe para diante, e que eso se convirta nunha norma. O que non se pode decir é que se está a favor, pero non se está a favor, porque vai a votar unha abstención. E moitas gracias, pero sabe contar pouco. Non hai no goberno. Usted veo a mí no goberno. Se lle vai a votar usted máis veces a favor do Partido Popular que do que lle vou votar eu, ou se xa votou máis veces a favor do Partido Popular que votei eu, ou non o sabe. Non sabe contar? Non se enfada por eso. Non, pero é que usted non sabe contar. Eu sigo estando na oposición, ou non o é. Non se enfada. Hai seis no equipo de goberno, ou se falta un. Pero, digo outra cousa. A diferencia do que facía usted, se nos preguntan cousas.
E se nos preguntan cousas, só digo, pois as cousas van a salir máis fácil que se non se nos preguntan. Por lo tanto, agradezco que as cousas, se van así, non hai moito problema. Consensuaremos cousas, se ustedes queren, e se non, pois nos vamos a ter que votar igual que temos que votar. Non formamos parte do goberno. E agradezco que nos consulten muitas das cousas que se están consultando. Nada máis, creo que é bo para o pueblo sacar esta situación que usted metió ao ayuntamiento. Porque usted traía aquí plan de obras con un solo voto. Para a vergonza de todos os vecinos. Moitas gracias. Vamos a proceder, por lo tanto, a votación que presentou o Grupo Popular, o Grupo Socialista sobre a ejecución dunha auditoría destes 2 anos de goberno do señor Barbeira. Votos a favor? Votos en contra? E abstencións? Pasamos a parte esa resolutiva en donde temos, non resolutiva, en donde vamos a dar conta dos decretos da alcaldía dos 632/2021 do 18 de maio de 2021 ata o 903/2021 do 9 de xullo de 2021, ambos inclusivos. E as actas da Xunta de Goberno Local ordinarias a 2000/10 do 28 de maio de 2021. Señor Ucha, ten o seu turno. Son as actas, sí, perdón. Son as actas dunha única xunta de goberno que se celebrou, que foi a... Os decretos, non? A do 28 de maio e máis a dar conta dos decretos. Pois empezo cos decretos. E para non empezar así suave, 29.000 euros de unha empresa que temos contratada por 1.400. Porque aquí hai proxectos de 29.795 euros por unha empresa que já temos contratado por 1.400 todos os meses. Non sei se son esas facturas que tiñan pendientes de pasar, que eran outros 9.000 ou 30 e tantos mil, non creo que eran 30 ou 40.000 euros no anterior reconocimiento extrajudicial. Pero, Dios mío, bendito, canto debemos? En tan pouco tempo? Dun plan de obras? Porque o que fixen eu salir cartas ao Concello, non? Ou pasar a factura. É dicir, 30 e tantos mil ou 40.000 de atrás, e agora outros 29.000. E despois 1.400 todos os meses. Pecata minuta. Pecata minuta. Eso para empezar, sabe? Eso para empezar. E pois o reconocimiento extrajudicial que eran 60 e 40 eran desta empresa. 3.644 de non sei que tipos informáticos, non son ordenadores, un disco duro, non sei. Só digo que hai 3.000 e pico de informática. Hai outra aquí. Bueno, hai aquí unha serie de facturas de unha empresa, Espacio, que ten aquí 5.000 euros. Non sei como fixo os números, porque dice plaquetas e non sei que historia, pero as plaquetas viñen a buscar a Diana Sanata. Como vai pasar a factura de plaquetas? Eu non sei, aquí 5.000 euros, un tanto sería, non é? Un tanto sería así. Porque claro, como é un contrato onde un vai a collo que lle fai falta, collo generador, collo non sei que, collo non sei cuánto, despois tamén paga a tanto, un tanto sería. Porque claro, se as cousas se contratan así, o que vas a ter unha factura non tanto sería, porque supusame gasti como agora esto. Porque además con plaqueta, non sei que, non sei cuánto, esta empresa ten varias facturas nese sentido de que un ti vai facendo e saberemos. Un ti vai facendo e saberemos, despois pasa aí o que sea, e xa che pago. Como se fora en túa casa. Unha cuenta aberta, ni siquiera os traballadores municipales teñen unha cuenta dese estilo. Tienen que facer unha justificación previa do que van a adelantar para poder gastar esa cantidad. Non, tú vai facendo que despois a pasarás. Bueno, é unha forma de traballar ágil, efectiva, e que se ven os resultados inmediatamente. Pero claro, a administración esas cousas non pode facer. Non sei se te das conta. Non é un procedimento de un ti vai facendo, que xa me pasará esa factura. Eu non o conozco, non sei que procedimento encaixa aí de
ti colles o material, cando xa pasas máis a cantidad, que a ti che parece así, medimos así co aire. Home, usted explica en que procedimento encaixa eso. Dos que hai en contratación, eu non sei nada, pero a gente tendrá que decir algo e informar os procedimentos que hai aquí, porque si esto es regular e isto está na lei de contratos, entonces vou aprender o algo tamén. Se se pode facer así, a verdade é que funciona ben. Iso vai a funcionar ben. Non hai falta de contratar, non hai falta de nada. Se me pasas a factura, o que te parece? E que 18.000... Ai, sí, costou nos 18.000 aí na avenida de Alfonso Molina. Non sei por que extraña situación, porque a coger non é legal. Pero nos cobramos, non? 18.000. Ela non paga canon ningún e cobra. Como se come eso? 18.000 euros en unha obrita na Alfonso Molina. É dicir, tú fai, pásame 18.000 euros, e despois tú non te preocupes que tú cobras igual por os cambios non sei todo eso, é dicir, que mantenimento ten logo a empresa? O sea, que os recibos os paga o ciudadano para ter a red en funcionamento. E cando hai que facer a obra, a coges van aquí e dixes, no, 18.000, e faz a ti, claro, porque ya pagas ti. Entonces, para que cobras? Sinceramente, non sei que tratos son eses. Bueno, cousas veredes. Bueno, aquí son varios de hormigón, non? Bueno, varios de hormigón. Bueno, aquí de publicidade hai varias, de sobre 500 euros na Voz de Galicia, hai varios exemplos, de 500 de alquilar e media página, como 60 combas, pois tuvera moito sector turístico e todas esas cousas. Non sei se o objetivo do Ayuntamento é pagar páginas dos diarios, pero pagan por esto e pagan por cousas máis peregrinas. Unha cousa aí, non sei que do fútbol tamén, alquiler de generador. Ai, sí, miro alquiler de generador, que por certo aproveito para felicitar o que sabe hai luz. Parece ser que o único impedimento que había para que houbera luz era o señor Barbeira, porque fui marchar el, parece que foi Dios, veu a luz. Pero se xa lle dixen eu, pois que era unha carga para este concello. Pero bueno, pagábase 700 euros a aquí ahora neste momento de generador, e donde hai rozamiento, pois algo se queda. Que dice? Limpieza completa interior, caldeira e quemador. Bueno, non sei aquí a limpieza dos queimadores a quen se lle encargou. Hai aquí unha factura de unha limpieza de queimadores. Hai facturas moi sorprendentes porque eu fui ver ali a obra de Vilamayor e non é precisamente o Escorial, non é precisamente o Escorial, creo que é unha obra bastante sencilla de ejecutar. Creo que nós pusemos a pala, os materiales, todas esas cousas, a parte de a nosa brigada de obra que tuvo ali bastante tempo ou que axudou, algo así. Non me falla moito caso. O certo é que hai 20.000 euros de la festa. É dicir, non sei se é unha obra tan importante como a do Escorial, dá para moito ferro, dá para moito ferro de Dios. Pero eu tampouco son experto en obras. Non son experto en obras, aí digo. Había aquí un tasador. Usted é experto en obras e deso sabe. De márgenes e desas cousas seguro que está puesto. Eu non son. Se lle dixo aí, vou lle dar a usted un beneficio de que usted sabe máis que a mí o que va a ver agora. Eu, desde logo, non, pero sei na tasar, se fora o caso. Como ten aquí unha factura de 1.400, que xa digo, é o que se pasaba todos os meses. Vamos a ver, así. Eso polo que respecta as facturas, alguna me queda. Temos unha empresa traballando para a protección de datos, unha empresa que, bueno, eu ainda non os conozco. Según responsabilidade de autoridades e persoal. É verdade. Usted decía que o das responsabilidades e todas esas cousas que cada pau aguante coa súa vela. Pois non sei se ten moita vela que aguantar, pero debe de ter de carai, porque suscribiu un seguro de responsabilidade das autoridades. Ten un seguro de responsabilidade civil das autoridades. Non sei se foi matando alguén por aí, pero seguro de responsabilidade. Seguro de responsabilidade. Responsabilidade de autoridades e persoal os servizos de administración públicas.
va a ser por los daños que lle causou ao Concello. Por si alguén lle reclama algo, como será insolvente, supónse que el seguro será a cargo desta responsabilidade das autoridades por las malas gestiones e todas estas cosas. É de considerar. Por qué? Porque si quer, como a buen seguro que é insolvente total e absolutamente, porque é o que se espera que os empresarios facen, entón seguro que así desta maneira o reclame a administración va a encontrar cumplida satisfacción por los daños que pudera causar usted como gestor municipal. Entonces, está ben que teña o seu seguro de responsabilidade. Xa digo que é a primeira vez que o vexo. Pero supoño que será por eso, para que a xente non quede vendida ante as súas tropelías. Rodrigo de Malcote, Elena. Isto. Este calor, pelos de Vai, nada. Que falta de tanto tiene, e eu agora cada vez vexo peor. Que perdonar que cada vez vexo peor. Bueno, aquí hai sobre 13.447, non sei o que costará. Eu, sumando así a grosso modo, 13.000 e pico, 13.447, é o que me está salindo o tema das cámaras. Non sei se son moitas ou poucas. Perdón, o tema das Cámaras e da videovigilancia e do fichaje e todas estas historias, estamos aquí de... Hai unha factura aquí de 5.000 de espacio. Así estas facturas son facturas menores adjudicadas así as obras co procedimento de tanto será. Porque hai aquí... Bueno, aquí agora cambiamos de ferretería, parece ser. Nos dedicamos a comprar de segunda mano, de segunda oferta. É dicir, non vamos a superficies que nos podan dar os precios competitivos, sino que vamos a empresas pequenas da aldea, o cual pois, é de agradecer para explotar certos negocios. Porque antes comprábamos onde era competitivo o precio, non donde nos satisfacíamos comprar. É dicir, sí, hai que darlle prioridade, pero entonces tenemos que darlle prioridade a todos, é dicir, que todos podan ofertar, non a onde nos guste. Nos parece ben que a industria local poda optar e que se compre en proximidade, porque se está comprando moito máis fora que en proximidade, pero bueno, os precios seamos os adecuados. É dicir, hai que mirar un pouco tamén aos precios, e se non hai precios competitivos, lamentando moito, eso non pode ser. Bueno, outra de publicidade aquí. Usted facía moita publicidade. Home, tanto é así que a última foto súa creo que é significativa do que foi o seu goberno. Fotografiouse cos cubos de basura, porque ao fin e ao cabo os composteiros son cubos de basura. Ali estaba usted. Valía calquer cousa con tal de aparecer na foto. Hasta iso lle valía. Non lle falte o respeto á señora Pose, que é tamén coño. Heredou a súa forma de... Pero, é a súa especialidade. Heredou, por lo menos, repartiunos. Que usted foi un recoller e non tuvo a valentía de non recoller. Esa yo digo, foi recoller dos e non tuvo a valentía de non recoller. Que xa ten. Xa que vai recoller, vai ali e recollos. É un bustero, señor Ucha. Sí, home, sí. Usted engaña a xente diante das cámaras. Está no turno. Estamos que está no turno, pero non podo permitir tal falta da verdade. Tal falta de verdade non podo permitir. Chama a orde, expúlseme do salón dos leiros, pero non podo permitir que leva mentindo desde que empezou. E non podo permitir. Vamos a ver, señor Rabeira. Non podo permitir. Señor Rabeira, usted terá... Señor Barbeira, vai a ter o seu turno de palabra, entonces usted terá todo o que queira para contestar. Usted non se preocupe que terá o seu turno de palabra. Señor, vale, usted non se preocupe porque eu cando me teña que defender, xa me defendereu. Agradezo, pero non se preocupe, e da que son muller tamén me sei defender eu, non fai parte que me defenda usted. E rogaríalle, por favor, que xa que estou dirigindo ao pleno, que por favor respete o turno do señor Ucha, ainda que non lle guste, como a moitos non nos gusta o que di uns aos outros. Pero para iso estamos aquí, en un pleno, en donde cada un ten que ser consecuente do que conta, e cando teña que contestar, xa contestará usted no seu turno de palabra. De nada. Pois, señor Barbeira, se usted lle molesta, retiro eso. Non se preocupe, se usted lle molesta, eu retiro eso. Pero non facía nada. Non
Hombre, non sei onde está a ofensa de decir a verdade. A verdade é que usted non foi a juicios. Eso é así. Si fora mentira, pois, oye, pois admitiría, pero non é o caso. E creo que tampouco ten nada grave que usted queira 2 composteiros para a súa casa. Está no seu dereito e ten o mesmo dereito que calquer vecino. Por lo tanto, eso non me parece que mal. De acordo? O tema da fotografía, usted sabe como fará. Eu, desde logo, creo que é un bo resumen do que foi o seu goberno. E creo tampouco que eso lle falte a nadie ao respecto. En cambio, usted sí que utilizou unha palabra que non ten máis calificativo co que dixo. Calificouse usted mismo. Usted sí dirigiu un insulto á miña persona. Eu dixen que... Sí, por certo, perdone, xa lle digo que si lle ofende, que diga a verdade, non houve ningún descalificativo como usou usted palabra grosa comigo. Vale. Decía que hai aquí varias obras destas de última hora, como si mañán houbera elección. Estuve aí Mantiro traballando a Mantiro, a tope, nos últimos días, con os contratos. É que non hai máis que ver o que fixo os últimos días desde a moción de censura. Se traballaras actualmente non votarían, e 2. Probablemente arruinas o ayuntamento en 2 días, porque esa é a súa intención, traballando así, a lo loco. O que veña atrás, como vimos os albañiles, que é do seu gremio, que se fastidie. Se dice sempre, que veña atrás que se fastidie. Bueno, pois iso foi a súa forma de proceder, é a súa responsabilidade para o Concello de Santa Comba. Un ten que ser elegante tamén nos momentos da marcha. E se xa hai que marchar, cando se hai que marchar, hai que despedirse convenientemente. Non matando, e non facendo tonto. É dicir, alguén ten que vir e arreglar esa guisada que usted deixou deses últimos días. E polo que respecta aos que, se quere, pode dar no segundo turno, se non policeu todo, fago referencia ao que son os decretos, isto eran as facturas. Pero pode continuar, se quere, despois damos o turno ao señor Barreiro, porque así temos xa todo xunto. Pois nos decretos, 11.600 de gratificacións, vale, 11.600 son exactamente o que se repartiron, 3.600 foron todas xuntas para gratificacións que non ten nada que ver co COVID, señor Barbeiro. Se os do COVID son los cabezas de turno. É dicir, un señor do COVID que se xogou o tipo durante 3 meses con incertidumbre, sobre todo ao principio, que incluso con algúns dos nosos membros de Protección Civil fixeron un gran traballo, pasaron unha enfermedade, estuveron ingresados, o cual é de agradecer que neses momentos tuveran que facer a súa labor, porque eles sí tiñan unha labor que facer. Eles sí tiñan que salir ás rúas, o mesmo que a policía local, toda esta xente que sí que hai que agradecer a súa labor durante o COVID, pero había que agradecerlle cando que procedía, non agora. Estos non se levaron máis que nada, el chocolate del loro, el que máis 500 euros. El chocolate del loro. Entonces, as gratificacións ten que ser pertinentes e ten que ser proporcionadas ao riesgo que ten cada quen e ten que ser pertinentes ao traballo que fixo cada quen. Hai xente que só cobrou a gratificación por levarlo de parrillada en parrillada e iso non é traballo municipal, porque ás 12 está caput, pero non o vexo eu todo o mundo. Por lo tanto, iso é unha forma de distribuir moi perniciosa co Concello, facendo amigos e enemigos, porque deixou fora a xente, xa yo digo, espero que se corrija o error, deixou fora a xente que sí que estuvo, por exemplo, no centro médico en primeira línea. Vale? Esos levaron 250, non 500. Vale? Esos levaron 250. Un procedimento abierto simplificadísimo. E tan simplificadísimo que foi un visto e non visto, 49.000 euros para non sei que, porque a obra non sei que foi. E créame que o mellor de camiño municipal, pero eu non sei onde foi. No decreto non é claro. Esta fixo a Mantiro. A parte das que ten aquí nas facturas tamén ten esa. O contrato de verano lúdico
fixo desde que estaba xa en funcións. Era agradecer que, polo menos, se dea licencia para certas cousas, para deixar adjudicados os contratos. Vale. Tamén non pasaba nada se os deixara adjudicar a nova corporación. Me parece ben que non vou a criticar de que adelante traballo, pero, xa digo, era quizá un pouco máis procedente que o fixer quen tiña que vir. A fonte de Vinga Maior se lle dixen 29.098, en decreto 759. Bien, unha axuda de emerxencia social que se dou 2.407 euros, que non sei se se pagou ou non se pagou. Pagouse. Pois me parece moi ben. Isto está ben. Sí. Vale. Bueno, porque había digo esa amortización porque sí, foi unha axuda que se dou, pero creo que tuvo problemas a hora do ingreso e veu, xa digo, neste período de interinidade cando se fan as cousas. E me parece moi ben porque o que non pode ser é que unha persona que teña unha axuda de emergencia social que as para el momento este esperando polo diñeiro. E, bueno, gracias a Dios botalo fora porque así cobrou. Se non, probablemente non cobrase. Mire, hai cousas que son primeiras e outras que non son tan primeiras. La foto é importante, pero máis importante non pôr en riesgo aos veciños. Porque, mire, que faga esta atrocidade, que é un delito, e está penado, porque é un delito contra a saúde pública, de abrir a caño sin clorar por facer esa foto. E se mata os veciños? Porque aparecen agora 5.994 euros para paneles solares de cloración. E usted sabe, porque eu sí o sei, eu sí o sei, que se estaba mandando a caño libre sin clorar, só por la vanidade de decir que fora ele. Primeiro, a obra non era súa, porque esas obras eran dúas obras de plans de dous gobernos distintos. Un era do Partido Socialista e outra era do Partido Popular. Non, minto, de tres. Porque a cometida principal non a principal de todo, porque as estacións de complementar non se dispôs no primeiro plan que fixen eu. O que é a cometida, o que é a tubería, porque depois o que é as subestacións esas de bombeo que hai risas se montaron co plan primeiro de distribución meu e o segundo co plan seu. O que é a cometida foi do señor Bandeira. Por lo tanto, tres períodos, o sea, se traballou en tres períodos sucesivos. E usted vai e decide que é un buen momento para mandarle a agua sin clorar, sino debidas garantías sanitarias. Delito contra a salud pública. Delito contra a salud pública. Ou non? Usted pode beber o que queira na súa casa. Desde unha institución pública brilla libre, sin clorar, nada é unha responsabilidade moi grave. Pero convenía a foto. Convenía a foto. Porque, claro, xa estaba para marcharse e, bueno, deixei eu ver que foi un... Bueno, pois, mire, deixou usted nesas circunstancias. E unha persona que actúa así, en contra das normas, e que pode ser imputado por un delito, pois non merece estar de alcalde. Usted non pode xogar a saúde da xente. Usted bombea así a agua sabendo que nadie é responsable, non sei usted, porque afortunadamente aquí a xente morre e non sabe que morre, porque sei eu. Pero si por casualidade non podemos estar esperando a que suceda o azar, que non pasa nada, si por desgracia sucedese algo, usted se arruina su propia existencia. Su propia existencia, porque usted ingresa en prisión seguro. Seguro. E non, decide correr este riesgo. A inconsciencia é moi atrevida, A inconsciencia é moi atrevida. De verdad que eu penso que a xente, ou que este mundo está gobernado por ineptos. Porque esas cousas non se poden, son difíciles de entender que unha persona, por su propia vacidade, decida por en riesgo a outras personas, confiando en que, afortunadamente, non pasou nada, confiando en que non poda pasar nada, ainda facendo as cousas medianamente ben,
poden pasar esas cousas. Usted se salte todo e decida que ese é o momento. Pois mire, afortunadamente, se algo fixemos bo, é sacala usted aquí. Señor Barbeira, o turno de palabra. Bueno, despois de tanta preborrea, pois xa non sei, estábamos creo que en decretos, non? Dar conta dos decretos e iso, bueno, nada que decir, xa dixo bastante o señor Ucha, si, bueno, pido disculpas pola miña interrupción na súa intervención, evidentemente non vou permitir que se falte a verdade cando fala que é unha estupidez, ao final, unha tontería, que non é nada, pero bueno, está mentindo, está engañando, como aquí pois se leva facendo durante moitos anos a xente, con cousas que creo que, bueno, que ahora mismo pois a xente xa se vai dando conta, pero non sei a que ven a tontería, bueno, voume a cortar un pouco, de se foi recoller ou non foi recoller, evidentemente houve xente da miña familia, como calquera persona de Santa Comba, que pediu uns composteiros, os quales os foron a buscar. Non son para mí, porque a mí non me fai falta, gracias a Dios ao teño e non me fai falta, senón pois pediría eu tamén, pero que non falte a verdade sino que non se foron buscar, ou que, sabes, decir, mentindo, e bueno, insisto no mismo, agora marchou, me dá pena, non, que marchara, pero bueno, insisto no mismo, pois outra vez, un remix, non, dos plenos do señor Ucha, dentro de 3-4 meses, supoño que xa se aburrirá de atacarme aquí, porque non ten por onde, evidentemente, tocará como, empezará con outra rutina, só decir eso, que non me gusta que se falte a verdade, cando falaba aquí nas comisións informativas, poñendo toda a palabra da secretaria do Concello, a cual confío plenamente, porque se alguén entende de leyes, pois é a secretaria, está claro, e depois de tantas barbaridades, xa digo, falas populísticas que escoitaron todo o que se comentou aquí, a verdade que caía ya aos pés, vendo a maneira de as barbaridades a nivel político que se dixeron aquí, ¿no? Entonces, con eso, máis que nada, pues, decir que se falta moito a verdade, moitísimas cousas, se teño que escribir todo o que di que non o escribo, está grabado, se ia poñer o pleno anterior, é sempre o mismo, pero bueno, nada, quedar nestes tres, para que se aburra de min e despois, pues, empezar con outra persona. Do resto, dos decretos, é iso nada que decir. Bueno, moitas grazas. Simplemente aclarar, señor Ucha, no pouco que levo neste mes que levo aquí, o que pode constatar, por exemplo, respecto do que di usted das facturas, pois efectivamente, esos 20.098 euros que se dedican á zona de Villamayor é simplemente para a ejecución do muro. Queda todavía o que sería a ejecución, ainda que hai unha partida de hormigón que sí queda pendiente, para a ejecución do que sería ahora todo o condicionamento do suelo da plaza, máis unha zona de césped, o sea que esos 20.000 euros realmente fui do cierre de muro, do que 10.000 euros foron simplemente de man de obra. Respecto ao tema das cámaras, estamos pendientes de estar en contacto para a empresa, para que nos diga un pouco como está a situación do sistema de control de entrada, entonces aí a verdad que non lle podo contestar moito. No que se refiere ao plan de mellores de camiños que foi ejecutado por unha empresa que usted comentou antes, pois ese é o plan Marco 2021. Gracias a Dios, haber sido o plan 2021, no que se terminou precisamente no 21, porque, por desgracia, este ano o noso Concello non pudo solicitar a axuda correspondiente ao 21-22 pola desidia deste goberno en donde non se Perdiu esa subvención. Perdiu esa subvención. O sea, a que se executou a obra e que se certificou foi a obra correspondente ao que se perdiu un policimento. Era bianual porque se había solicitado no 20, era a ejecución 2021 e certificouse ora. A que se había solicitado no 21, que era bianual 21-22, esa perdiuse a principios de ano, igual que outras que xa se irán dando conta delas, dado que non tiñamos pois, todas as condicionantes que nos piden cando hai que presentar a documentación dunha subvención. Entonces, de alguna forma, esta por lo menos executouse, que foi a que se certificou. Quero dicirle, señor Ucha, que este señor, o señor Barbeira, sí empezou o expediente de contratación de verán lúdico, pero cando nós chegamos estaba sin contratar e ademais esos pliegos non valían. Salud. E ademais esos pliegos non valieron porque non cubrían todas as necesidades, polo que houve que cerrar ese proceso iniciado e houve que facer unha contratación nova, un expediente novo, dado que a capacidade que tiñan ese proxecto inicial, esa contratación que se había hecho, como di usted, pois, nesos últimos 15 días, en donde parecía que se terminaba o mundo, porque todo o que non se había feito en ano e medio tratábase de facer nesos 15 días, e ainda por encima se fixo mal. Polo tanto, nós ao día seguinte, incluso o propio día da moción, a miña concejala correspondiente de Asuntos Sociales preocupouse de empezar e de preguntarlle a señora Fajín, que era en teoría a que coordinaba estes temas, que xunto con a señora Blanca, con Ucha,
Sí, bueno, máis que nada que chegamos a que ese contrato, esos pliegos non nos valían, houve que empezar a traballar para poder recuperar todo eso. Sin máis de dicirlle destes temas, porque todavía non lle podo dar moito do tema dos decretos, só conozco realmente pois a mitad deles son do señor Barbeira, máis que nada informeime destes porque era necesitario para esta gestión. Os seguintes son os da nosa gestión e pouco a pouco pois nos iremos collendo día para poder aclarar todos os temas. Pasamos, por tanto, ao último tema, ao último punto do orden do día, que sería o tema de regos ou preguntas. Señor Ucha, ten usted o seu turno de palabra. Así, mire, o tema de robos e preguntas, teño dous robos. Un é que o señor Barbeira andaba moi ocupado co COVID. Non nos dou a relación das subvencións que se perderon no Concello. Porque, según el, non se perdera nada. Agora parece ser que as cousas non son así. Entonces, a ver se este novo goberno ten a ben recopilar esa mesma petición que lle fixemos en la noche de los tiempos. E que se nos dé esa información. É dicir, saber realmente hasta onde alcanza a desfeita o señor Barbeira negando que todos xa conocíamos e era evidente. Ese é o primeiro robo. E o segundo robo é relativo ao parque eólico de Alagoa 2 do grupo Engas, que está en un período de exposición pública e desde o Concello debemos velar un pouco polos intereses dos veciños aos que representamos. E hai xente que está a favor, hai xente que está en contra, o sea, nós non temos un posicionamento todavía en contrario, porque se a energía eólica creo que ten que ser en consenso cos veciños e, polo tanto, o mellor das maneiras que se pode facer do Concello, facer chegar a todos os veciños, ben ser a través do bando ou da relación nominal de afectados, unha comunicación para que aqueles que queiran presentar alegacións que están en plazo, creo que remata o día 12, se non me equivoco, non? Que o podan facer, porque senón os trámites de defensa dos seus dereitos vense un pouco mermados. Se os veciños a título individual son moi fáciles ou moi vulnerables porque non teñen medios suficientes e non conocen de plazos. Entón, creo que se eles queren que o Concello se poña a súa disposición para tramitar unhas alegacións àqueles que voluntariamente estén en contra e os que están a favor, pois están a favor. É dicir, unha defensa dos intereses dos veciños desde a institución municipal que podan alegar e que sepan que ten un plazo. Porque senón estes plazos, por desgracia, a maioría da ciudadanía pois pasa un pouco desapercibida. E para equilibrar un pouco as cousas, as empresas teñen que tamén conocer os particulares das posibilidades que teñen de defensa. E nada máis. Moitas grazas. Recollido estes dos ruegos por parte do señor portavoz do Partido Socialista. Señor Barbeira, ten usted o seu turno de palabra. Sí, bueno, vou empezar por unha pregunta. Quería, preguntar polo punto de información da Seguridade Social que tiñamos aquí en Santa Comba, o cal, despois de bastantes chamadas e ir comprobalo ali en sitio, evidentemente, pois vexo que está cerrado. Non houve aviso, non houve comunicación ninguna, se era provisional, se era total. Quería saber algo de por que se cerrou este punto de información que está avalado por tanto por un asesor jurídico como polo INS de Coruña, donde se estaban atendendo sobre 30-40 usuarios cada lunes, sobre todo xente maior que non ten moito como desplazarse nin a Negreira, nin a Santiago, nin a Coruña, un servicio que estaba funcionando de maravilla, que a xente estaba moi contento con ele. Un punto de información que creo que era moi importante para os nosos veciños e veciñas, sobre todo para a xente maior que ten que desplazarse, que mellor ten que pagar un taxi, un bus, que ten que depender de outras persoas para ir. Desde aí tiñamos todo ese apoio, desde aquí solicitouse un cais, o cual é moi complicado, xa nos dixeron desde aquel momento que era moi complicado, porque incluso non ten personal casi pode Negreira. Puxeron na súa parte, a verdade, puxeron moito na súa parte, onde formaron a dúas empleadas municipales que eran que estaban levando este servicio, o cual me consta que o estaban levando, pois a verdade que
dunha forma excelente, onde lle resolvían moitísimos problemas aos nosos veciños e veciñas, e, bueno, creo que pois, unha das primeiras medidas deste goberno, entendo que o seu socio de goberno pois, estaría de acordo tamén cando cerraron este punto de información. E, solo, bueno, a pregunta é, isto é provisional ou vai a ser pois, cerrado permanente, e se ser así, pois, que recapaciten e que realmente pois, poñan en funcionamento outra vez este punto de información tan importante para a nosa xente. Unha cousa de Despois pode falar, bueno, quería preguntar tamén, despois dunha chamada de uns veciños de Castriz por este parque eólico que está aí que afecta a fervenza de Castriz, donde o señor alcalde tivemos reunións tanto con, non quero equivocarme o nome, Beatriz Mato, como na consellería con Isidoro Martínez, ca empresa Grinalia, cos jefes de Grinalia, onde bueno, pues chegamos a un acuerdo para quitar o que é o generador máis afectaba a fervenza de Castriz. Non quedou cerrado ainda porque hai un plan generador que afecta bastante, o cual os veciños e veciñas pues, non están de acordo con ele, evidentemente tampouco. E, bueno, a preocupación destes veciños era que parece ser que se hai un generador que a nós nos confirmaron de que se eliminaba, pues, que ahora hai dudas se vai volver a poñer ou non. Entón, bueno, quería saber un pouquiño, bueno, algo ao respecto, se usted pues, sabe algo deso, de como se está traballando con eso, ¿no? Bueno, preguntar tamén as axudas do PEL Reactiva a hostelería, se xa se deron, se van a tardar moito en dar, se non foi o caso, saber un pouco de como estaba ese tema. A subvención do IDAE, que é para cambiar a luminaria toda do Concello de Santa Comba, a cual foi aprobada, estando de alcalde tamén. Quería saber tamén pues, como está este tema. Estamos falando pois, dunha subvención tamén bastante importante, falamos dun millón e algo de euros para cambiar todo o que é a iluminación do Concello de Santa Comba. Entón, bueno, gustaríame se me pode decir pois, como está eso, se avanzou, bueno, como se vai a proceder. Eso preguntas. Bueno, tamén a señora Cancela, pois, queríalle facer unha pregunta. Bueno, tiña unha reunión de crédito feita para comprar aí unhas tablas e uns kits para os rapaces e rapazas pois, que practican sobre todo natación. No seu momento parece ser que se dixo que era algo para un club privado, que o Concello non pode comprar para un club privado, evidentemente estou de acordo totalmente en eso, pero bueno, eso que calquera asociación, calquera club deportivo, calquera comisión de festas, pois solicita a un Concello, o Concello solicita mesas, megafonías, solicita o que faga falta e deixa así, non? Entón, bueno, quería saber o por que se quitou esa retención e que se tome en conta, porque, bueno, son nenos e nenas do noso Concello, cuales, pois, polo menos que teñan a posibilidade, non? Se van a facer pois, unha actividade deportiva e van ao mar, que teñan desde o Concello, se podemos botar unha man para facer. Entón, bueno, era un pouco tamén para se pode ter en conta e poder botar unha man. Depois teño varios rogos. Bueno, tamén do riego da plaza, é dicir, temos un jardín, podemos costar máis ou menos algúns, pero temos un jardín o cual se abriu para puñer o riego, bueno, polo que vexo, si se cerrou, pero non se puso riego, non se fixo nada. Entonces, quería saber se eso vai quedar así, se se van a modificar eses jardíns que temos. Bueno, o motivo de por que non se puso riego, porque, bueno, evidentemente a gravilla, hasta aí chegamos todos de que non fai falta regala, pero as plantas que están aí, pois, si necesitan agua, non? Ter unha persona continuamente regando agua, pois, creo que saliría bastante máis caro que facelo con un riego, só era, pois, o sea, digo, estaba aberto, só era enganchalo. Entón, quería, bueno, saber por que o motivo de tapar eso. Rogos, bueno, decir que os plenos extraordinarios que aquí tanto se criticou, non? Porque aquí traballábamos todos, tanto se criticaba que non podían ser pola mañá, porque pois non hai máis de 2 meses se presentaron os escritos, un do Partido Socialista, que tiñan que ser ás 8:30 da tarde, porque, bueno, pois, miembros do seu partido traballaban. 5 minutos despois presentou o noso grupo do Partido Popular, ás 8:45, para que non coincidira, bueno, pois 15 minutos un do outro, porque traballaban. E o outro día, bueno, hai un pleno extraordinario, pois ás 9 da mañá, o cual, quero que quede moi claro que a mí me parece moi normal,
que os plenos extraordinarios sean ás 9, ás 10 da mañá, a nosa prioridade, ou polo menos a miña prioridade, mentre que este aquí é isto, antes que o traballo, porque se non metemos en política sabemos cal son as responsabilidades, pero bueno, é importante, destes van a salir moitas máis cousas, non? Durante este pouco tempo que nos queda de legislatura, pois do que realmente quixeron facer ustedes, tanto o Partido Socialista como o Partido Popular, da política, non? De todo, non? De todos os problemas. Entonces, que pasa? Ahora non trabalha nadie. Ahora, de repente, temos todo o tempo libre. Sí, que a señora Presidente decía que nós se temos maioría, pues chegamos a un acordo. Pero que a moción decía moi claro que tiña problemas, bueno, para non comentar o que se fixo, non? Aquí o problema era que a xente, pois, tiña un horario laboral, permitía vir aos plenos extraordinarios. E de repente, agora, parece que non hai problema ningún. Entonces, bueno, xa digo, ves moi normal que se poñan esa hora. Para min está perfecto, porque a miña responsabilidade é esta, como a de todos nós, pero sí que é importante que a xente, pois, que sepa que non todo non en política. Eu creo que a veces hai que facer unha oposición coherente, non con estas cousas que, máis que nada, vou así comentando para que a xente sepa realmente, pois, de que aquí era todo no, fora o que fora, non? E depois tamén outro rogo, sí moi importante, que é o dos famosos audios do señor Barbeira e da señora Pose, o cual, a verdad que me alegro moitísimo de que se publicaran estes audios, porque creo que é importante que a xente sepa cando vas a falar con unha persona cales son as túas prioridades, quedaron claras no audio. Pero sí quería facer un rogo, señora Pose, que díxenos na radio, vou dicir aquí, e insistirei, digo, ten hasta o próximo pleno ordinario, son 2 meses, para que estes audios se fagan completos e non se manipulen, non? Porque nese audio si había unha parte onde se falou nun sitio que o cual direi, se usted non o fan, porque o que non se pode tirar unha pedra esconde la mano. Entonces, se ustedes non o fan, pues, evidentemente, direi eu, que estábamos nesa reunión, se falou de todo nesa reunión, vou non dicir eu, porque sei que se digo mentira, ustedes van a sacar o audio para desmentirme. Creo que deberían facer ustedes, sacar o que é o audio completo, e non, pois, un audio onde se fala nun sitio, que usted máis non sabemos onde é, e depois outro noutro. Poñen un audio completo para que os veciños e veciñas de Santa Comba, sin problema ningún, sepan o que se falou aí, sabes, e que nos juzguen polo que realmente se fala neses audios e iso. Eu sí que me gustaría que fixeran esa lei. De non ser así, pois, evidentemente, eu comentarei realmente, pois, quen está nesa reunión, que se falou, que non hai nada que, xa digo, pola miña parte, non hai nada que esconder. O único interés que tiña e teño, era, pois, o mellor para o noso Concello, tuera que falar como se tuera que pactar co mismo diabo, que o dixen na radio, como se tuera que pactar co mismo diabo, que se pactei. Bueno, saliu pero bueno, volvería a intentar sempre cando fora polo ben de Santa Comba. Por iso este rogo é importante de que, bueno, espero que ese audio sala completo e que non se manipule, porque senón, bueno, pues, evidentemente eu salerei a comentar todo o que se falou nese audio. E bueno, creo que, bueno, unha pregunta tamén a señora Espasandín do que vin un pouco aí nos decretos do campamento de verán lúdico que temos, bueno, un verán lúdico e outro campamento social para familias. Quería saber se son os dous de conciliación, bueno, se ten un carácter distinto. É unha pregunta que bueno, se me pode responder a señora Espasandín, pois agradecido. E, bueno, pola miña parte, nada máis. Gracias. Moi ben, señor Lucha, usted ten... Sí, señor Barbeira, a miña compañera que preguntar se vai a continuar, bueno, se preguntará despois. Unha pregunta así con tú, xa hai. Unha cousa que vou a decirle, señor Barbeira, os seus temas personales, dos autos e o que queira, home, non sei se usted se considera que isto é un tema para falar nos plenos, os seus problemas e as súas faltas de honestidade e o que non falta a palabra, pois só sabemos todos, pero non é un tema de pleno. Así que, eso, empecemos por aí. Usted faga falta, diga o que lle dé a gana, eso dixo sempre, pero a verdade é que é un home sin palabra. Hasta aí puedo ir. E o demás, a mí me trae sin cuidado que son os contenidos do audio, porque xa me parece grave, gabón, unha persona admita que está traicionando como estaba facendo nese audio. Porque non ten honor, nin dignidade, nin nada. Por lo tanto, eses temas, para usted, vale, e para a ciudadanía, que o juzguen ou que non o juzguen, iso é asunto non dun pleno.
Por lo tanto, iso para empezar. Segundo, eu podo asegurar que estou de vacacións. Por lo tanto, me dá igual que paguen as 9 como as 8 como as 6. En educación temos estes meses de vacacións. Por lo tanto, as circunstancias varían. Que pasa? Teño que sentir mal por non seguir facendo os inscritos pedíndolle que cambien o pleno cando a mí non me afecta. Ou é que usted é por tocar as narices? Eu non lle fixen a usted, nin a nadie, cousa que non sei hacer. Usted quer que eu pida unha cousa cando eu estou pode asistir ao pleno? Pois mire, cando nos veña mal, xa lle diremos, nos ven mal e seguiremos facendo o mismo. É máis, non é a primeira vez que presentamos estes escritos porque é por coherencia, Se non podemos vir, non podemos vir. Os plenos non se poden celebrar se non están os concejales. Xa sei que vostede, como ben dixo, o seu primeiro é vivir do cuento. É dicir, primeiro vai vivir desto porque se encontrou ante de subida. É dicir, conseguiu a piada filosofal e pensa que vai poder vivir toda a vida desto. Lamentablemente, xa eu digo eu, non. E eu teño que vivir do meu traballo. E a señora Esther ten que vivir do seu, e a señora Cancela do seu. E non podemos deixar esas cousas para atrás. Somos servidores públicos, na maioría dos casos, como no meu, 20 anos de servicio e sin retribución ninguna. Sin retribución ninguna. Porque as dietas non son retribucións, son indemnizacións polos gastos ocasionados en vir aquí. Xa sei que usted non se lee, ni traballa, ni eso. Pero bueno, en esas reuniones que tiene de autoestánding con juristas, que le asesoren de lo que es una compensación y una indemnización y lo que es una retribución. No es una retribución. Entonces, a mayoría de todos os que estamos aquí non estamos retribuídos, ni estamos comendo dos presupuestos, ni na sopa boa do Estado. Vamos 20 anos de servicio prácticamente por local. Vale? Non compensa estar aquí, se non é por cuestións ideológicas. Non compensa. A maioría de nós pasará a súa vida sentada na oposición. Moi poucos teñen oportunidade e el honor de gobernar. E cando teñen, en vez de agradecelo, se comportan como se comportou o señor Barbeira, pensando que iso é a condición natural do ser humano, depredador. O ser humano está para servir aos demás, e o que non teña vocación de servicio. Vostede sí que ten vocación de servir, sí. Porque xa o dixo ben claro, a súa prioridade é esta. Pois mire, señor, eu na miña vida e na vida de todos os que estamos aquí, a nosa prioridade é comer todos os días o que ganamos nos nosos traballos. Esa é a nosa prioridade. E despois temos, por suerte, ou por desgracia para algúns, a dignidade de representar os nosos veciños, que en calquer momento se retiran un apoio por cousas menos graves que las que fixeches ti. E sempre hai que estar con un pé na casa, sabendo que chegará un momento en que non é útil a sociedade e que o teu ciclo e alguén ten que vir a facer eso, non a servicio do pueblo. Tranquilo que o pueblo non é tan tonto como para saber que hai xente que xa aspira a vivir do cuento toda a vida. No noso caso, xa che digo, eso é o que nos ataca. E outra cousa, me van mal as falsedades. Me van mal as falsedades. A señora Pose, en mí, ten un socio de goberno. Porque o nombramiento do goberno xa se fixo e eu non formo parte dese goberno. Eu vou estar en oposición neste momento no Partido Socialista e se non é así, se por calquer circunstancia non estou no Partido Socialista, estarei tamén na oposición. Xa yo digo, pois alguén ten dúda, porque decir o contrario é mentirlle a xente. O mesmo que lle dei unha palabra a xente e usted non a cumpriu, eu dou unha palabra a xente e a cumplirei. Señora Pose, non se preocupe, señores concejales, non se preocupen, estarei en oposición, non vou entrar no seu goberno porque non vou entrar, xa os dixen sempre. O que fixen o que tiña que facer, porque esta persona pensou que podía gobernar de espaldas a xente e ao pueblo, e aqueles que o puseron pensando en que había que cambiar a situación. E, lamentablemente, se cambiou para peor. E é mellor malo conocido, xa yo digo sempre, é mellor malo conocido. Por lo tanto, non deixe de faltar a verdade. Vostede sí que xa prometiu un apoio incondicionado aquí, e o está demostrando no seu voto, ora sí e ora tamén. Eu, xa vos lo digo, en mi vida prometerei un apoio incondicional, naquilo que sea interesante para o pueblo non van a ter problema ningún, e naquilo que non vou a votar, eso ningún concepto. Non claudico dos meus principios, por lo tanto, que o sepan que
Non lles podo dar nin a ustedes nin a nadie un apoio con un cheque en blanco. Dependerá das cousas que queiran consensuar. Se as consensúan, se son interesantes, teñen aquí unha oposición constructiva. Pero iso é o que lles digo. Non lles prometín, como fixo el, un apoio incondicional ao primeiro día. Nada máis que decir con respecto a eso. Bueno, a miña compañera quero preguntarle aquí. Simplemente dúas preguntas. Estaba pendiente de dotar atención temperana cunha camilla. Era necesaria, estaba o presuposto xa, pero a directora da atención temperana creo que o presentou aquí, eso non foi pa diante. Outra cousa máis, as familias tamén queren saber se as actividades para os maiores de deterioro cognitivo van a seguir, porque sepan que había 17 personas en deterioro cognitivo e, bueno, estas familias é un respiro para elas, pero para estas persoas que estaban enclaustradas aí na súa casa sin falar, sin comunicarse con nadie, porque os familiares a veces teñen o seu traballo e por moitas que queiran falar con eles, pois non teñen as horas suficientes. Entón, estas familias están preguntando que vai a pasar con eles. Vou empezar eu contestando ao señor Barbeira, moi diferente de usted, que nunca contestaba as preguntas, sino que non as contestaba por escrito para que precisamente o pueblo non soubera as contestacións, pero vou considerar que é oportuno contestarlle, porque desa forma quedan xa solucionadas hoxe. Vou contestar a parte que me corresponde a min e logo darelle paso ás miñas compañeras de goberno, tanto en deportes como en asuntos sociales, para que cada unha delas pois conteste a parte correspondiente. A primeira pregunta respecto ao punto de información de Seguridade Social, eu creo que quedou moi claro que se colocou na porta en donde todos os anos cerrou por ese centro de información de Seguridade Social por vacacións en julio e agosto, e en ese sentido se fixo o cierre, está ben claro, hai un papel que ali o pon, o sea que non ten lugar a pregunta de si se cerra ou non se cerra. Si se cerra por vacacións, eu creo que queda suficientemente justificado porque se cerra durante un par de meses. Segundo tema, parque eólico. Pois sí, mire, por donde, mentre que estuve na oposición, tuve en contacto tanto con Consellería para que realmente ese aerogenerador que iba no Monte Campero, que era o único que estaba ao lado da Ferveza, o único que formaba parte do que era o parque eólico de Campelo, a diferencia dos outros, que os outros 4, os que están 3 na zona de Sabaceda e un que está arriba do lugar de Castriz, que forman parte do Monte Toural. Pois, efectivamente, eu ainda estando na oposición, estuve en contacto con a Consellería, así como unha empresa Grinalia. E, precisamente, agora que entrei, solicitei unha reunión con Beatriz Mato, porque realmente é a coordinadora general de dicha empresa, para saber a información de primeira man cal era o objeto. E me comentou que sí, efectivamente, usted había estado o ano pasado cunha xente da súa empresa, en donde lle dixeran que o proxecto do aerogenerador que estaba na zona da Fervenza, que era a que discutíamos, porque era a solicitud que nos había feito os veciños de Castriz, que lle habían dito que non estaba todavía contemplada a súa eliminación, que non era segura, vale? En ese momento non se había dado a posibilidade de que non se instalara aí. Eu, conocida, xa que na que estaba na oposición, dado que teño suerte de pertencer ao Partido Popular, cada vez que eu estiva a unha instancia dun organismo oficial de que me podían a min, sobre todo os dependientes do Goberno da Xunta, se me informaban das seus distintas visitas, sempre acompañado, entonces me dicían un pouquiño de que había o tema e cal eran as resolucións. Entonces, fai un ano máis ou menos, cando estuvo, lle dixeron moi claro que ese muiño, ese aerogenerador, non estaba claro que se fora a quitar, a eliminar de aí. A gestión está cambiando, hai posibilidades, pero está a punto de aprobarse ahora o proxecto na Xunta. Eu, por supuesto, que lle instei a señora Beatriz Mato, como igual fixe en esta época, estando na oposición, de que, por favor, que a quitara pola salud dos nosos veciños, sobre todo dos que viven na zona, que xa sabemos que está. Terceira pregunta, o PEL reactiva. Pois mire por donde que usted, cando solicitou esta subvención, usted presentou unha certificación de que realmente tiña disponibilidade económica. Cando resulta que ahora hai que facer números e cábulas,
dada a súa mala gestión para conseguir obter esos 75.000 euros. Cando o seu compromiso é cando presentas a subvención que hai disponibilidade económica para esos 75.000 euros. O sea que incluso por encima, falsedade documental en donde usted se compromete que asunta de que están disponibles a partida cando realmente non está. Cuarto punto, subvención da IDAE. Hombre, enhorabuena, señor Barbeira, enhorabuena. Trae unha empresa, fai un contrato menor para hacer unha auditoría, para que lle preparen toda a solicitud desa subvención, se la conceden a usted e infórmanlle o 18 de marzo de que lle conceden a subvención. Chegou aquí a este gobierno 15 de junio. Como está a subvención de IDAE? Non se fixo nada, carai. Ora ben, a prisa estuvo 3 meses sin facer nada. Bien. 3 meses sin hacer nada. Bien. Home, pois había que consignar unha cantidad económica que dada a mala gestión súa, necesitamos esos 200.000 euros que non hai onde quitarlos, por iso estamos ahora precisamente preparando o presupuesto 2021 para poder dotar desas partidas e non ter que facer maniobras orquestales para poder disponer dese saldo. E o máis bonito é que, claro, por lógica, se hai unha empresa que venga a facer unha auditoría que se encarga de presentar a subvención, o lógico é que esa empresa estea ao tanto de que nos concederán a subvención e que hai que dar unha forma, pois ven eles, ven outros, de facer un proxecto para poder continuar, porque que eu sepa, a 18 de setembro, tiñamos 6 meses, a 18 de setembro ten que estar o proxecto iniciado, de licitación de alguna parte da gestión total. Póñome en contacto con esa empresa e nadie lle había dito deste concello a esa empresa que lle habían concedido a subvención al 18 de marzo. Eu preguntando, a finales de junio, a empresa non sabía nada. E agora veña a prisa. É logo que fixo usted estes 3 meses e medio. Non nos veña a mentir. E veña a fazer aquí demagogia, que nosotros menten cando vemos o resultado deses 2 anos de gestión, en donde agora ven a pedir explicacións a nós. Hombre, pero señor Barbeira, pida explicacións do que usted non fixo en 3 meses e medio, non? Temos que gestionar agora. Mire por onde a mala gestión manifiesta-se cando agora cambiamos de asesor de técnico municipal e resulta que a persona nova que acaba de chegar a este concello para poñer as cousas deste concello ao día se encuentra con 505 expedientes de urbanismo e informes sin resolución. E usted fala de eficaz, usted fala de gestión. E ainda ten as narices de decirnos que pasa con a resolución de IDAE. Se la tuvo usted 3 meses e medio paralizada e aquí temos 505 expedientes dos nosos veciños que pagan as súas cuotas, que piden un permiso para facer algo e por desidia non se lle contesta. Hombre, hai un pouco de razón ten o señor Ucha, que mire por donde, con el Partido Popular viendo la luz, sí señor. Tuvemos un problema moi grande en donde unha nave que fai tempo que cando eu marchei e dixen no último pleno que deixáramos todo o proxecto preparado en donde nos habíamos comprometido que a empresa suministradora que nos deixaba un enganche de luz por obra en donde había que gestionar todo o que era o proxecto de instalación do sistema eléctrico dentro desa nave onde están os nosos peóns onde se ganda o material das obras, en donde había que fazer durante esos meses que nos habían deixado o transformador por obra de facer a gestión, se deixouse aquí un proxecto, estaban partidas para comprar material, pero todo, como en todo, desidia, non se fai nada. Nos cortan a luz, somos el hazme reír de todo o mundo, e o señor Barbeira, pois parece que non ten capacidade de gestión. Chega María Pose, que non é a salvadora de Santa Comba, pero que ven a traballar para os seus veciños, fala ca empresa, e a empresa considera que realmente se pode facer a gestión. E a vergonza de que pasamos de que quen cobraba, quen se lle pagaba deste ayuntamiento era unha empresa solvente, de repente cambia esa contratación de todos os recibos de luz, de todas as facturas de luz, sin ningún proceso de licitación, sin ningún proceso administrativo, se le cambia a un amigo suyo con por encima, imaginamos, me refiero ao amigo suyo porque imagino, se usted lle pasa todo o que é o pago de luz pública de Santa Coma deste concello a unha empresa que ainda por encima ten problemas de que non lle paga o canon a empresa local a quen contrata usted. Despois temos que volver a todo o proceso anterior hasta que, claro, somos hazme reír, temos unha nave que ten que ir incluso industria a clausurar esa nave, e que é unha vergonza. O sea que despois quero usted que lle demos explicacións do que é unha gestión. Hombre, aquí a este ayuntamiento non se verá ser o alcalde, vense a traballar polos nosos veciños. Non só iso, xa lle pasaremos a relación, como ustedes piden, das subvencións perdidas. A miña sorpresa é que cando chego a este ayuntamiento vou ao medio ambiente, en donde había deixado aberto un tema de reciclaje, en donde nos concedera a Xunta 200 contenedores marróns para o material orgánico para instalar, en donde habíamos conseguido ao mesmo tempo
con fondos estatales que nos concederan un punto limpio móvil, subvencionado totalmente, en donde se salía gratis o Concello de Santa Comba. En maio de 2019, cando deixo eu este Concello, aparte de que había que facer un proxecto para ter composteiros, para colocar esos contenedores marróns que siguen almacenados moi ben, así polo menos nos estropean no noso mercado municipal, pois tiñamos esa subvención dun punto móvil limpio móvil, perdón, que se perdiu porque neste ayuntamiento, con tal de non facer nada, era o objetivo. Si Santa Comba se queda sin camión, que máis lle dá o señor alcalde? Si total non lle fai falta. Pero os nosos veciños ora terán que pagar a unha empresa para facer a gestión de recollida, cando de outra forma nos salía gratis porque tiñamos ese camión. Yo acaban de entregarlo a Laracha, o mellor era o camión de Santa Comba. Yo entregan el camión a Laracha, vale? Porque en Laracha parece ser que se preocupan de traballar. E despois di usted que non ten tempo de vir aquí a perder, que non ten por que perder o tempo escoitando unha moción que non quere perder 10 minutos en escoitar unha moción cando levamos 2 anos perdidos, señor Barbeira. Ora é o meu turno de palabra. Riego de la Plaza. Pois, efectivamente, cando chegamos aí, resulta que estaba aberto unha parte sin acabar de ejecutar toda, durante mes e medio, levaba iso aberto. E digo, home, se tendes vergonza, poñed as pedras no seu sitio, porque, en primer lugar, as pedras non fai falta rejalas, e pode vir algunha persona, e pode se caer. Se usted o tuvo mes e medio aberto, e nos lo cerramos, a problema era súa, non era nosa. Mire por onde, os plenos extraordinarios, eu se lle dixen no seu día, que eu, cando facíamos os plenos extraordinarios, tiñamos quórum da xente que estábamos no grupo de goberno, como fixamos estes días tamén a posibilidade de se podía vir ou non. Se consensúan, e precisamente son en horario laboral porque somos os que estamos gobernando, e igual que usted non consensuaba nada con nós, tampouco nós ahora vamos a consensuar con usted se usted pode vir ou non. A ben, veña cando queira, porque só faltaría cando usted nos ignorou durante 2 anos que ahora teñamos que ter o consenso, porque no pleno precisamente traxe temas para sacar adiante para os nosos veciños, e se temos consenso suficiente, usted non se preocupe, porque igual que non se preocupou de consensuar con nós nada durante eses 2 anos, pois aí estamos. Pero mire por onde consensuar non. Pero ben se preocupou usted en maio de 2020, cando resulta que íbamos a empezar cos plenos ordinarios, cos plenos presenciales. Resulta que usted puso un pleno pola mañán e o señor Ucha presentou un escrito en donde non estaba de acordo con ese pleno pola mañán. Entón, usted me chamou a min como portavoz do Partido Municipal, Popular Municipal, para ver que me parecía de si realmente se facía ese pleno. E foi precisamente unha reunión no seu despacho, que é de onde saliron esas grabacións, no seu despacho, en donde estivemos falando, e mire por onde, que usted levaba un ano de gestión e se estaba traicionando o señor Ucha, porque en ese momento me estaba dicindo, a ver, por que eu non me empuña a gobernar con usted? Repartiríamos goberno, en donde ano e medio gobernaría o Partido Popular, traballando o Partido Popular para usted, por supuesto, porque era o que usted quería que traballáramos nós para usted. Entón, o Partido Popular estaría traballando durante ano e medio, mentre usted era alcalde, e ao final dese ano e medio usted lle daría a alcaldía ao Partido Popular para que, xa que estuveran traballando durante ano e medio, pois, seguira despois, usted lle iba a dar a alcaldía ao Partido Popular. Aí é de onde salen esas grabacións, en donde hai un manifiesto, en donde usted realmente estaba traicionando o seu equipo de goberno, porque usted nos decía, home, a ver se ustedes que son moito fan máis que eu. Home, que eu sepa, usted puso aí o Partido Socialista. E se usted non tuvo o Partido Socialista, o problema foi seu, non foi noso. Se realmente está usted solo para facer as cousas, usted sabrá por qué. Porque normalmente no grupo de traballo, no grupo de goberno, en donde usted forma parte do goberno, xunto co Partido Socialista que había posto, o normal é que se eu quero gobernar polo pueblo, que me deje de mis caprichos e que se sube que a xente que teño para traballar. Pero claro, se quero ser o rei do mambo, non permito que os outros estén comigo. Entonces aí, en esa reunión fallando medio, xa estaba usted falando comigo. E dai, a mí a xente dicíame que había unhas grabacións, e dixome, pois a ver, esas grabacións foron as que fixeron no seu despacho, porque incluso na grabación digo eu, mira Barbeira, hai xentes fora esperando. As grabacións que usted fai relación é unha segunda reunión que tivemos o ano pasado en noviembre. E mira por onde, sí señor, éramos 4 personas, usted é un cónyuge dunhas concejales das que están aquí e un familiar meu directo. E resulta que habíamos quedado en Santiago para que nadie nos veira de que íbamos a intentar gobernar para usted a ver se votábamos o señor Ucha, porque era un mal compañero de traballo. E a ver se dunha puñetera vez, perdón pola expresión, usted se puña a traballar e traballábamos por Santa Comba. E non lle pedíamos
que usted se unira ao Partido Popular. Pedíamos de que, de unha vez, que apoyara o Partido Popular. E nesa reunión eu volví a dicir o que lle dicen no seu despacho de onde saliu esa grabación. Mire, señor Barbeira, le apoyo a usted mañana mismo. Ora, que eso sí, a alcaldía é po Partido Popular. A alcaldía é po Partido Popular. Eso yo dixen en maio e yo dixen en noviembre. Es más, usted sería primeiro teniente alcalde con 47.000 euros donde usted llevaría o mismo sueldo, porque non iba a cobrar como nos hijo cobrando. E además iba a ter a concejalía que quisera. E eso es la realidad, porque coincide que cando son esas grabacións que están por aí, que sabe Dios de onde salieron, usted Non lle estou molestando para nada. Como que non me están molestando? Non lle estou molestando. Con isto de que siga de rollo. No. Pois vou aguantar o rollo e vaime aguantar, porque ahora mismo estou explicando. Se non houbera usted pedido contestación. Así que, por favor, deixe de facer ademáns, en donde antes decía que se burlaba o señor Lucha, pero mire por donde se bola. Entón, só estou caladinho que estou no meu turno de palabra, vale? Perfecto. Entón, estou explicando de onde salieron esas grabacións. Do seu despacho, en donde fai ano e medio, estaba intentando pues, que gobernar por Santa Comba, e claro, eu lle dicía moi claro, non señor, usted si quere que o Partido Popular apoye, porque a alcaldía non é para María Pose. A alcaldía para o goberno de Santa Comba, que o Partido Popular foi a lista máis votada, que por 5 votos se quedou fora, e ten dereito a que a lista que teña máis mellor representación representa os seus veciños. E claro, como eu non me fío de usted, porque vamos a ver, se estaba intentando traicionar a persona que puso no gobierno, creo que usted me iba, que eu me iba a creer en usted que me iba a deixar o rabo de medio a alcaldía. Hombre, si traiciona que non puso o dedo, vaime despois a usted a mí a regalar a alcaldía. Non, o que pasa é que usted pretendía que non fixo estes 2 anos, que traballáramos por usted. Pero claro, en maio non o consigo, de onde salieron esas grabacións? E resulta que cando quedamos en noviembre esas 4 personas íbamos a quedar nun hotel, pero cando chegamos a Santiago os hoteles estaban cerrados. E digo yo, pues, viñan ustedes para a miña casa, porque eu teño unha casa en Santiago, e fixamos a reunión na miña casa. Mire, señor Barbeira, na miña casa de Santiago non se grava nada, porque usted non é tan importante. Ou que se cree usted? Que se cree usted para facer yo grabacións na miña casa de Santiago, que teño as cousas bastante máis importantes que gravar usted? Era o que me facía falta, hombre. Que usted quería que se dixera no meu, non se faco eu, porque non teño nada que ocultar. O que tenía que ocultar era usted, que donde tiña un pacto de gobierno con o señor socialista, lo estaba traicionando en maio de 2020, en noviembre de 2020, ainda por encima sacando unhas grabacións, intentando botarle culpa a todos. Hai que ter muitas narices, E despois ven aquí de Furicasto, despois de 2 anos perdidos neste pueblo por a súa culpa, Santa Comba morre, carai se non morre, tendo gobernantes como usted. Hombre, ainda ten a desfachatez. Diga usted onde hicieron esas grabacións, tirá usted. Na miña casa non é, que teño cosas máis importantes que facer na miña casa que gravar usted. Só me faltaría que fora usted tan importante. Na miña casa non se grava nadie, porque os invitados da miña casa levo sempre. Pero confiaba que non máis xente que vai de invitada a miña casa. O sea, que está moi claro que usted na miña casa non volve a entrar, faltaría máis. Hombre, para que teñan que poñer aquí en público de onde se hacen as grabaciones. No despacho da alcaldía de Santa Comba, señores. Queda moi claro. E se non escuiten todas as grabacións, se onde as teñan, que as saquen, que se escoiten, e despois se saberá quen minte e quen non minte. Porque o que me faltaba a mí, na miña casa de Santiago, que teña que aguantar as súas sandeces. Home, perdón por as sandeces. Bueno, eu creo que deixe-me repasar aquí se teño algún dato máis que aclarar. Ahora mismo non, se non vai a haber seguindo postos sendos tal, así, mire, a primeira cuestión que lle que decir, o sea, que parece ser que no COVID só estuvo traballando, os outros concejales estivemos todos escondidos. Manda carai. Pois que eu sepa, desde o Partido Popular, fixeron unha serie de donacións, tanto no centro médico como en Cáritas, nos preocupamos, e non fai falta salir andando que lle toquen as cacerolas nas ventanas, porque hai xente que traballa a pie de calle cos seus veciños e non necesita que lle den as gracias, porque os que estamos aquí para traballar por nosos veciños de Santa Comba non estamos esperando agradecimientos, porque hacemos todo a cambio de nada. Non para que nos poñan unha musiquiña, nin que nos vayamos a enjañar ali. E as festas fanse en épocas de gozo, non en épocas en onde está todo o mundo que en pandemia. Vou a dar a paso a miñas compañeiras, non sei se quere para falar antes a compañera de deportes ou tal, e o que sí que quero facer simplemente unha pequeniña mención. Señoras, pasende, vai a perdonar, non quero facer unha pequena mención ao tema dos talleres de deterioro cognitivo, que teño a honra de que fui o goberno do Partido Popular que empezamos con esta iniciativa a raíz dunha reunión en aquel momento con o concelleiro de Asuntos Sociales, que era José Manuel Rey,
en donde nos había dado firmáramos un convenio para que xa que desde a Consellería non podíamos conveniar no centro de día que se fixeran esas actividades que fomos renovando hasta que ahora neste goberno anterior non se preocuparon de renovar, pero bueno, como había cartos para festas, tamén había cartos, gracias a Dios, para os talleres de deterioro cognitivo. Ustedes mismas. Que teño unha cousa sola. Bien. Bueno, en primeiro lugar, para poñer un pouco a xente en tempo e en contexto, este club, na persona de Javier, foi traído na nosa época, porque creíamos, eu na miña persona como concelleira de Deportes, que se debería dar unha oportunidade aos nenos que de alguma maneira querían competir, sempre é moito máis fácil estar baixo un club. Nós facemos demasiado carga en deportes como para soportar andar polas competicións e equipar a xente de medios para que podan facer este deporte, aparte era unha modalidade nova que se incluía. Creo que fixemos moitísimo por este club, porque aparte todo o material que están usando na piscina é gratuito. Ele é autónomo, sin dar máis, o que queire aprender xa me entende. E outra cousa, vostede foi presidente dun club e sabe o funcionamiento. Nunca, desde ninguna administración, excepto que se puntualicen nas bases, se lle compra material para ningún club ou asociación. É máis, para iso existen as subvencións nominativas, que, todo o contrario, eu faleino con el, porque non me parece de recibo pagarlle as tablas de pádel a ninguén, como non me parece de recibo pagarlle as botas de fútbol a ningún rapaz, nin os balóns de balonmano, etcétera, etcétera, etcétera. Entonces, eu faleino con el, vexo como eu non quedou convencido na miña resposta, pero volvo a decir aquí públicamente para que quede claro. Si se pon en contacto comigo na miña persona, ou con María, ou con calquera do grupo, o procedimento é pedir unha subvención nominativa. E con esa subvención nominativa pode facer o que corresponda, que máis debería justificala con material, neste caso unhas tablas. Cas carencias que ten este concello en materia de deportes, este que ahora estuvo aquí, conocio ben, estamos sin un marcador no pabellón que polos mismos cartos, porque sí quero facer inciso nunha cousa, as tablas de pádel surf precisamente non se foron as baratas para nenos de iniciación. Non temos nenos profesionales, non temos xente como Guillermo Carracedo, por desgracia nosa, non é o caso. Entonces deberíamos de empezar por un material un pouco, bueno, un pouco para tomar contacto, que vayan á playa, que vayan, eu alégrome que estean contentos, pero non é materia do Concello de pagar o material a ninguén, nin pagar os patíns, nin pagar absolutamente nada. Volvo a brindar desde aquí públicamente que si quere comprar ese material, pois non ten máis que pedir unha subvención nominativa e nós terémoslo en conta nos nosos presupostos cando fagamos. Entonces, non sei quen foi o que pediu este material, pero desde logo eu, agora que levo a Concellería de Deportes, non vou actuar con este club distinto a como non actúo cos demás. Entonces, por ese motivo non se lle comprou. Non porque por nada en concreto, ni moito menos, porque non é o procedimento que se debería. Vostè como presidente ou expresidente dun club debería de sabelo. Nada máis, teño que dicir. Señores Pasandín. Vale, a min preguntoume... Ai, que fin do hotel de Desde aquí. E se non é igual, que eu penso que se me escoita. Xa está, liberou Marcelo. Sí, mira, pásalle, sí que está liberado da relera. Está liberado. Vale, Sí. Bueno, a min comentou que eu dixera por o tema dos plenos extraordinarios, que a señora Espasandín dicía que a maioría se puña de acordo. E vostede di que quero que a xente sepa que aquí todo era no, fora o que fora. Eu non sei se leu os escritos que lle metemos desde o Partido Popular, e falo dos escritos do Partido Popular, e aquí falo eu porque vostede me mencionou a min, vale? Nós o que lle dixemos no escrito é que en determinado pleno extraordinario, concretamente nese, non podíamos asistir por horario laboral. Vostede di que o que se mete en política non pode traballar, pois temos un problema, porque se queremos loitar por este pueblo, temos que loitar os que traballamos, porque sabemos
do que falamos. Entón, eu penso que non pasa nada, se non pode ser ás 10 da mañán, ou ben o poña ás 9, ou ben os poña ás 9 da noite. Pero vostede nunca falou con ninguén. Isto quedou aclarado porque que a xente se o sepa, pois que a xente o sepa, que isto é a realidade. E o escrito, se queren, de xuleo, que o teño aquí, que acabo de buscar. Eso por un lado. Por outro lado, a pregunta que me fai dos campamentos, para min é moi xenérica, non? O sea, si lle sei contestar, pero non sei o que me quere preguntar. É dicir, eu podo falar dos campamentos todo o que queira, porque vostede fálame por o campamento verán lúdico e outros para familias. É que os campamentos son todos para familias, non é o verán lúdico. Como? Non hai dous campamentos, hai varios, é dicir, temos o campamento de inglés, temos o campamento dos pequeniños e temos o que leín aquí nos decretos que hai dous campamentos. O campamento do verán. Vostede quere falar dos de conciliación. Digo eu, estes dous campamentos son de conciliación, dous. Son de conciliación. Bueno, se é o que eu quería saber, porque, bueno, tamén me gustaría, bueno, agora temos vídeo. Vostede fixo unha proposta, cando marchou, fixo unha proposta firmada para o verán lúdico, pero, segundo falamos, que falei ao chegar, falei ca secretaria, vostede o que firmou era unha partición de contrato. É dicir, daba a mesma actividade e co mesmo desarrollo. Nós o que fixemos foi que iso non fora así, é dicir, que as cousas se fixeron ben feitas. Eu non vou a decirle a miña alcaldesa que firme unha cousa se eu sei que esa cousa está mal, e sobre todo, volvo a decir, porque a secretaria sí que nos informa ben. Vostede considerou que iso que estaría ben feito para vostede, pero non se cumpliría a lei. Entón, como fixemos? Pois demos a forma para que se pudera realizar. Na actualidade hai dous campamentos diferenciados ben por unhas determinadas idades e cada campamento ten un obxectivo son obxectivos diferentes a tratar. De feito, pois vou dicir que é algo que estou facendo mal, porque realmente estou facendo mal, non lle estou dando publicidade, porque estou con moitas cousas que quedaron sin facer e con os tempos moi xustos e vou moito enribador en moitas historias. E, bueno, estáse publicando un poquinho por Santa Comba e Infoplus, pero a verdade é que eu ainda non empecé a movilizar nada máis. Se quere calquera outra cousa, pois tamén lle digo. Confirmou, sí. Despois, en cuanto a perdón? Sí. Blanca, o que vostede me preguntaba, o punto de atención temperá, a camilla, sí que se ve a mercar. Que pasa? Estamos mirando máis opcións, vale, porque, bueno, a casuística que solicitaban, pois, polo visto, encaixaba dunha maneira, pero non doutra, e, bueno, pois eu, pois, vamos a mirar un poquinho, debullar un poquinho máis as opcións, pero sí que se vai a comprar. Que pasa? Volvemos a falar o de antes, de onde sacamos os cartos? Bueno, pero sí que se vai a comprar, é unha realidade. En canto ao programa de deterioro cognitivo, mire, o que decía María, é un programa que loitamos moito para telo, porque é un programa que se dá de luns a viernes, non hai ningún concello que faga isto, de luns a viernes, de 10 a 1, ninguno, pero ninguno. É un programa totalmente gratuito para xente con deterioro. Nós montámoslo, nós cremos nele. Que pasa? Tiñamos un convenio e o que dixo a alcaldesa é totalmente certo. Este señor alcalde non quiso renovar. E era renovar, que votaron a rúbrica, vostede sabe. Entón, na miña época tamén o fixemos. Todas as actividades necesitan descansar, porque as persoas tamén necesitan descansar. E os coidadores, que ainda que sean empresas, tamén son persoas, tamén necesitan descansar. É dicir, para min é moi importante, e é unha cousa que se fala moito en xente cando ten problemas de deterioro cognitivo, en diferentes idades, é moi importante atender a persoa, pero tamén é moi importante que descanse o cuidador. Entonces, o que se lles falou é unha parada vacacional, na miña época sempre se fixo, dende que se fixo o programa, e vamos a seguir nesa liña. Bueno, penso que o señor David marchou, igual non lle interesaba o que estaba dicindo, pero... Mira, bueno. Pero, bueno, nada máis, creo que non me dixo nada máis. Vou a dar palabra ao meu compañeiro Manuel. Sí, neste caso sería un robo hacia o señor Barbeira, entón vou a... Pero se non, esperamos un segundo. Agardar a que veña. Podemos agardar a que veña, non hai problema, porque ademais eu tamén teño unha última cuestión para concretar e xa terminamos o pleno con hoxe.
Ten o turno de palabra, señorita. Bueno, pues, señor Barbeira, teño un par de robos para vostede tamén, neste caso. Quería comezar por lo primeiro, que neste caso é que vostede pide que ninguén falte a verdade, me parece unha petición correcta neste caso, pero entón se é consecuente non falte vostede, porque por alusións considero que vostede non falou creo que non está sendo respetuoso con este pleno, digo a corporación en xeral, cando vostede di que dende a oposición, na que vostede se atopa agora, quero yo remarcar, calquera de nos merece un respeto. Respeto que vostede acaba de faltar agora a señora alcaldesa e a nós, dicindo que como oposición que non traballamos durante o confinamento, que durante o COVID. Recordo, porque parece que vostede non, pero xa lle digo que hai unhas videoactas que pode ver, que fixemos varias peticións, como ben dixeron as miñas compañeiras, para utilizar o remanente do Concello, fixemos unha donación, cada un dende onde pode fai as aportacións que pode. A súa resposta a todas esas iniciativas todavía estamos agardando, recórdelo. Unha segunda, tamén é un rogo, de que siga promovendo a utilización das redes sociais, hoxe en día é algo que é necesario, é moi útil, que siga promovendo, se pode ser dunha forma un poquinho máis constructiva, pois esas críticas, non? Hacia algunhas obras que parece que están sen rematar. Quero apremiar a que depuraremos responsabilidades a por que esa obra, que comezou con vostede, por que non está rematada, se é que tiña que estar rematada nun prazo que parece que vostede puso. Non se preocupe, dende aquí me comprometo a asegurarme de quen foi o responsable porque non se rematou en prazo. Por último, tamén, roulle tamén, por último, por darlle nome ao roubo, de que valora as diferencias, neste caso, entre o goberno que vostede tivo estes 2 anos e o goberno que ven agora, que son moitas, e van a ser moitas, pero unha delas é que vostede gobernou só, e nós vamos a gobernar en equipo, vamos a intentar buscar o consenso, xa seamos 5, como neste caso, por desgracia, 6, 8 ou 12, pero vamos a traballar, que é para o que estamos aquí, nada máis. Moitas gracias. Simplemente 2 detalles que me olvidei na época de traballar do COVID, en donde parece ser que non facíamos nada, os outros. Sin embargo, que como COSE, como en todos os concellos, un comité anti-COVID, en donde tiñamos representación cada un dos partidos. Acórdome que neses comités eu fixen un par de sugerencias que non foron atendidas. Entón, consideraba, convócame para un comité en donde ahora está votando en cara de que non se fixo nada, e de por encima non tiveron en consideración as miñas aportacións que tiña. E máis, algún desos comités fun eu pedindo datos de casos, resulta que o señor alcalde non tiña información, pero sí me había preocupado de levar a información e fun eu que presentei a información correspondiente dese comité. O sea que, como sempre, os tareas a medio facer. E simplemente unha última puntuación respecto de que me olvidei no tema dos decretos de contestarle, señor Ucha, que en respecto á aprobación da relación de nóminas correspondientes ao mes de maio, en donde se fan esas retribucións ou gratificacións polo traballo realizado, quero recordar que cando estaba na oposición, alá polo mes de marzo ou por aí, tiñamos a mitad do personal enfadada porque parece ser que o señor alcalde lle había prometido que lle iba a dar unhas partidas a toda esta xente, estaban todos enfadados porque nunha reunión que tuvera cun colectivo profesional do noso concello lle dixo o alcalde que non había cartos. Pero mire por onde que un de marzo nós presentamos o escrito de moción e un de marzo cando usted se acorda de quedar ben con toda esta xente dándolle a gratificación, porque precisamente está firmado este decreto un de marzo a 1 da tarde, bueno, concretamente ás 12:51, entonces, claro, aí está, hai que quedar ben, antes non había cartos, pero ahora xa que me presentan a moción, si hai cartos. E mire por onde a persona da que usted parece ser que se olvidou, porque veu hoxe a presentar por registro de entrada que precisamente é unha persona que estuvo traballando no centro médico, o peor sitio onde realmente había máis riesgo, e precisamente a un dos profesionales do noso concello que estuvo traballando codo con codo cas persoas afectadas polo tema do COVID, non se acordou dele. Pode ser un despiste, non yo digo, que os temos todos, pero acordouse porque o señor vai a presentar un escrito por registro de entrada. Se non se habían acordado dele, porque que eu sepa, desde 1 de junio xa pudo enmendar este escrito, porque son todos traballadores municipales que estuveron ao pé do cañón traballando e que están todos no mesmo dereito. Como que di usted, os que non traballaron non lle pagou fixo, ben? É decisión súa, ademais estaba no seu dereito total, como tal regidor nese momento, pero se lle digo, a las verdades, a las comadres non le gustan las verdades, claro.
Acordose deste señor porque fixolle el o acordo no día de onte que veo falar comigo, eu lle sugerín, pois mira, meta usted un escrito por registro de entrada que a súa solicitud será atendida, pero temos que acordar el. Dito isto, contestadas as preguntas, eu rogos considero que desta forma podemos dar por finalizado o pleno, non quedando ningún tema de... Non vai dar un segundo de palabra. Non llevo a dar un segundo de palabra porque estou dicindo que ahora mismo se termina o pleno, levantamos a sesión.